esta sesión ordinaria do Pleno da Corporación do Concello de Gondomar, número 15/2015, que vamos a comenzar ca seguinte orden do día. Punto número 1, aprobación das actas anteriores. Apartado A, aprobación da acta número 13/2015 de data 8/10/2015. Alguén pide a palabra? Sometemos a votación este apartado da acta 13/15. Votos a prol da mesma. Queda aprobada por unanimidade. Apartado B, do punto número 1, aprobación da acta 14/2015 de data 20 de outubro de 2015. Intervencións? Ninguna. Abstención do concelleiro Fernando Guitián por non estar na sesión plenaria anterior. Sometemos a votación... Perdón, Rocío Cambra tamén se abstén, que non estaba en ese pleno. Por lo tanto, sometemos a votación a aprobación da acta 14/15. Votos a prol. Abstencións. En contra. Queda aprobada a acta 14/2015. Punto número 2 da orden do día. Proposta relativa á aprobación de subvencións nominativas 2015. Lea a proposta a concelleira Nuria Lameiro. Perdón, leo eu a proposta. Primeiro, temos que... Ben, dicía o secretario que esta é unha proposición para incluir da orden do día, o cual temos que votar primeiro a inclusión deste punto da orden do día, e hai que xustificar a ausencia que obedece non a outra cousa que a necesidade de asinar os convenios de colaboración antes de final do exercicio 2015. Ese é o motivo de traelo así con ausencia. Entonces sometemos a ausencia a inclusión deste punto da orden do día para o seu debate. Alguén quere intervir? Peticións de palabra? Non? Votos a prol da inclusión da orden do día deste punto. Queda incorporado. Por lo tanto, como literalmente dice, proposta relativa a aprobación de subvencións nominativas 2015. A proposta di, visto que na prórroga do orzamento se declaran non prorrogados os créditos iniciales correspondientes a estas subvencións nominativas, e tendo en conta a entrada en vigor da modificación orzamentaria número 6315 do Boletín Oficial de Pontevedra 30/11/2014, polo que se lle dá cobertura orzamentaria a partida 340.048.000 por importe de 13.220 euros, na partida 330.48.000 por 9.900 euros, e na partida 321.48.900 por importe de 1.800 euros. Estas asociacións veñen desde fai anos recibindo axudas económicas do Concello para as súas actividades, para os seus gastos, moitos deles comprometidos, e que os preceptores contan con recibila, xa que teñen a súa actividade programada con anterioridade. É xustificada a ausencia da inclusión do asunto da orden do día, dos argumentos sinalados da resolución,
Aceptada a ausencia, volvería o asunto á Comisión Informativa de Asuntos Económicos, por non estar ditaminado, comprendidos da orde do día do pleno, cumprindo o establecido do artigo 126.2 do Reglamento de Organización do ROF. Propoño, primeiro, aprobar as seguintes subvencións nominativas e incluir na base número 38 de execución do orzamento do ano 2015, quedando da seguinte maneira: subvencións nominativas a asociacións culturais, Escola de Música de Vincios, 15.000 euros. Subvencións nominativas a asociacións deportivas, Agrupación Deportiva de Vincios, 3.500 euros. Sociedade Atlética Valmiñor, 1.900 euros. Club de Tenis Gondomar, 1.600 euros. Vincios Fútbol Club Cereixa, 1.500. Gondomar Club de Fútbol, 14.000. Gondomar Fútbol Base, 5.000, con un total de 27.500 euros. Subvencións nominativas para educación. AMPA do Xosé Neira Vilas, 1.750. AMPA Souto Donas, 1.750. AMPA Charo Piñeiro, 1.750. AMPA Serra Vincios, 1.750, un total de 7.000 euros. Segundo, dar conta á Comisión Informativa dos Asuntos Económicos, comprendidos da orden do día do pleno, cumprindo o establecido no artigo 126.2 do ROF. Obra do expediente o preceptivo informe de intervención, o cual é favorable, onde consta o remanente de tesorería para afrontar este gasto, e queda por dictaminar da Comisión Económica isto cando se celebre a comisión. Decir que ao respecto as subvencións quedan de igual maneira establecidas o reparto, igual que o ano pasado, exactamente igual. E isto é como temos. Isto, ben, intervencións, pide a palabra alguén? Señora Salgueiro, ten vostede a palabra. Gracias, boas noites. Nada único, o noso voto vai a ser a prol, como vostede ben dixo, eran as mesmas subvencións nominativas que levamos nós no ano pasado. O único que da proposta igual sería conveniente cambiar, porque debe ser un copia e pega do ano pasado, e figuran o ano 2014 en lugar do ano 2015. Igualmente tamén noutro, cando fan mención á modificación orzamentaria aprobada definitivamente, tamén fan constar un boletín do ano 2014 e non do ano 2015, igual tamén era convite que se modificase. Gracias. Sí, yo agradezco, señora Natalia. ¿Podíame decir o parágrafo da proposta? Non o teño. No, justamente despois de propone, despois do primeiro punto, cando se enuncian as diferentes asociacións, en riba, no cuadro, aparece o ano 2014. Do cuadro. Pois na exposición de motivos, no quinto parágrafo, fan constar a modificación orzamentaria 63/2015 e fan alusión a un boletín oficial do ano 2014. Eu creo que é a mesma data, que creo que foi o mesmo día 30 de novembro, este ano foi o 30 de novembro, no ano pasado, o que pasa que non modificaron o ano 2015 e deixaron o ano 2014. Sí, perfecto. Gracias por a corrección, de toda a razón. Da tabla aparece o 2014, aquí do boletín tamén, a resolución da alcaldía do 14 de octubre do 2054. Tamén. Vale, gracias por a puntualización. Intervención, señor Gómez. Boas tardes a todas e todos. Nos simplemente, prácticamente, manifestar a nosa intención de voto que vai ser a prol. Neste caso, nos sempre estamos de acordo cas subvencións, que, bueno, non é recortar, é unha pena que non aumenten, pero, bueno, a veces non é posible, non? Estamos totalmente de acordo, como decía, que efectivamente, que nos vamos a votar a prol deste punto. Moitas gracias.
Gracias, señor Gómez. Alguén pide a palabra? Alguén máis? Nada. Sometemos a votación entonces este punto de aprobación nominativas das subvencións 2015. Votos a prol. Aprobada por unanimidade. Punto da orden do día número 3. Proposta de aprobación inicial da modificación da ordenanza municipal de carga e descarga. Lea a proposta o concelleiro de Seguridade e Tráfico, Juan González. Temos que dar a palabra, concelleiro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. Bueno, esta modificación de ordenanza sobre carga e descarga é moi cortiña. Explico así por encima os cambios. Está en vigor desde o 6 de 2013 e o que pretendemos con ela é evitar que teña que pasar por pleno cando se queira cambiar algunha calle para por de carga ou descarga, que non teñamos que pasar por o pleno. Hasta ahora estaban as calles delimitadas, estaban moi encorsetadas, estaban as calles delimitadas por ordenanzas, non? Entonces, para modificalas, que o órgano competente de goberno poida facelas sin pasar por pleno. Despois, no tema dos horarios, pois pasa a ser horarios laborais, por suposto, de 8 a 13 e de 16 a 19 e os sábados de 8 a 13. E incluímos, e creemos que isto é moi importante, que o máximo para carga e descarga son 30 minutos. Antes non se contemplaba o de 30 minutos, entonces isto daba pé a picaresca, que estaba un vehículo, pois, un furgón, podía estar aí na carga e descarga, pois, todo o día. E depois, pois, acaba o furgón, cando terminaba as horas de carga e descarga, podía ir ao seu turismo particular, non? Entonces, nos horarios de carga e descargas, terán un máximo de 30 minutos para facer ese traballo de carga e descarga. E as infraccións, pois, quedan recollidas no artículo 94 do Reglamento General de Condutores, que son de 90 euros. Se vostedes queren, paso a ler o ditamen ou incluso a modificación da ordenanza tal como queda, que é moi cortiña. Leo o ditame, o sea, isto teñeno todos ustedes, pois se queren lemolo todo, ou se teñen algo que preguntar sobre a modificación da ordenanza, pois fagano. Galeo, señor alcalde. Sí, concelleiro, lea a proposta como concelleiro de tráfico que ten para Perfecto. a que a coñeza. Moi ben. Modificación da ordenanza municipal de carga e descarga. Punto 1. Exposición de motivos e fundamentos jurídicos. Ante as dificultades de circulación tanto de persoas como de vehículos, que día vense agravadas polo incremento do parque móvil e un elevado nivel de utilización dos vehículos, o Concello de Gondomar resolveu ditar a presente ordenanza coa finalidade de establecer unhas normas que permitan a máis adecuada utilización do espazo público dispoñible por todos os usuarios para lograr o máximo nivel posible de fluidez no tráfico. O establecemento destas normas polo Concello de Gondomar artéllase nas potestades que lle confira a actual legislación vixente e que concreta nas seguintes disposicións. Lei 7/1985 do 2 de abril reguladora das bases do réxime local, artigo 84.1 a que confira ás corporacións locais a capacidade de intervir a actividade dos cidadáns por varios medios, entre eles mediante o establecimento de ordenanzas e bandos. Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, artigo 25.2b, que establece que o municipio exercerá competencias en materia de ordenación do tráfico de vehículos e persoas nas vías urbanas. Real Decreto Legislativo 339/1990 do 2 de marzo, polo que se aproba o texto articulado de Lei sobre Tráfico, Circulación de Vehículos a Motor e Seguridade Vial, artículo 7, polo que se atribúe aos municipios, entre outras competencias, a regulación dos usos das vías urbanas, facendo compatible e equitativa distribución dos aparcamentos entre todos os usuarios coa necesaria fluidez do tráfico rodado e co uso peatonal das rúas.
Punto 2. Definicións. Todos os conceptos empregados na presente ordenanza interprétanse de conformidade coas definicións contidas no anexo ao texto articulado da Lei sobre Tráfico, Circulación de Vehículos a Motor e Seguridade Vial, aprobado polo Real Decreto Legislativo 339/1990 2 de marzo. Punto 3. Operacións de carga e descarga. Para os efectos da presente ordenanza, enténdese por carga e descarga realizada comercialmente, é dicir, por persoas que realizan as ditas tarefas con carácter profesional e mediante a utilización de vehículos legalmente considerados como comerciais. Quedan expresamente excluídas da presente regulación as tarefas de carga e descarga realizadas con carácter privado e con vehículos dedicados a uso particular, sempre que non excedan de 3.500 kg de masa máxima autorizada. Na construción de edificacións de nova planta, os solicitantes das licencias de obras deberán acreditar que dispoñen dun espazo no interior da obra destinado ao estacionamiento para carga e descarga. Cando isto non fose posible, as zonas de reserva de estacionamiento por obra concederánse a pedimento motivado do peticionario, que deberá acreditar a imposibilidade de reservar o espacio referido. A autoridade municipal determinará sobre a procedencia da súa concesión ou os condicionantes da que se autoriza. Non poderán instalarse colectores na vía pública sin autorización expresa da autoridade municipal que concederá ou denegará a solicitude segundo aconsellen as circunstancias de circulación ou estacionamento da zona. A autorización concedida producirá o pagamento do prezo público que o xecto establezca a ordenanza vixente. Punto 4. Clases. Quedan establecidas por medio da presente ordenanza os seguintes tipos de zonas de carga e descarga nas vías públicas de Gondomar. Zonas libres. Serán aquelas que poidan utilizar todas as persoas que teñan que realizar as tarefas de carga e descarga nos termos establecidos no artigo anterior, as sinalizadas adecuadamente para tal fin, sin persuicio de que a Xunta Local de Goberno as sustituya ou establezca novos emprazamentos. Esta é unha das modificacións que falaba antes. Punto B. Zonas reservadas ou restringidas, aquelas que só poderán ser utilizadas polos titulares dese aproveitamento especial, de acordo coa autorización municipal correspondente, dentro do horario establecido, e tras o pagamento das tasas establecidas pola ordenanza fiscal reguladora. En canto ao procedimento para a concesión desta autorización municipal será o seguinte: 1. Solicitude do interesado con especificación dos seus datos e causa justificada desta. 2. Emisión do informe por parte da Policía Local. 3. Resolución por parte do órgano municipal competente. 4. Notificación ao interesado da resolución recaída. 5. Presentación dos recursos que procedan en caso de que o solicitante o considere oportuno. 6. Aboamento das tasas correspondentes en caso de concesión de dita autorización municipal. 5. Delimitación de zonas. En canto a delimitación deste tipo de zonas no núcleo urbano do Concello de Gondomar, quedan A. Como zonas libres. Autorízase a carga e descarga nas zonas libres, e aquí ven o cambio, que a tal fin determine o órgano competente de goberno, as cales deberán estar debidamente sinalizadas. Os horarios para ditas tarefas serán os seguintes: días laborais de luns a vernes de 8 a 13 horas e de 16 a 19 horas, sábados de 8 a 13 horas. O tempo máximo de carga ou descarga será 30 minutos. Ditos horarios serán os que se apliquen como norma xeral, salvo puntuais excepcións que acorde o órgano competente de goberno e que estarán debidamente sinalizadas. Ditas operación de carga e descarga faránse en vehículos de menos de 15.000 kilos de masa máxima autorizada. B. Zonas reservadas. A delimitación destas farase unha vez que se presenten solicitudes polos interesados e de acordo co procedimento descrito no artigo anterior. A concesión da autorización farase tras o informe da Concellería de Tráfico e as tasas serán satisfeitas de acordo ca ordenanza fiscal correspondente. Autorízase a carga e descarga nas zonas libres que a tal fin determina o órgano competente de goberno, as cales deberán estar debidamente sinalizadas os horarios para ditas tarefas e serán os seguintes: días laborais de luns a vernes de 8 a 13 horas e 16 a 19 horas, sábados de 8 a 13 horas. O tempo máximo de carga ou descarga será 30 minutos. Ditos horarios serán os que se apliquen como norma xeral, salvo puntuais excepcións que acorde o órgano competente de goberno e que estarán debidamente sinalizadas. Ditas operacións de carga e descarga faránse en vehículos de menos de 15.000 kg de masa máxima autorizada. Punto 6. Infraccións e sancións. Considéranse infraccións a presente ordenanza todos aqueles actos que supoñan un incumplemento dos preceptos ou obrigacións nela contidos e teñan establecida a correspondente sanción.
A cuantía das sancións establecese en función dos diferentes tipos de zonas de carga e descarga. A. Zonas libres. Realizar labores de carga e descarga fora do horario establecido ou superior ao tempo permitido para efectuar dita labor, 90 euros. Por aparcar neste espazo vehículos non autorizados, 90 euros. B. Zonas reservadas ou restringidas. Por aparcar neste espazo persoas distintas dos titulares da autorización municipal no horario de carga e descarga, 90 euros. Realizar labouras de carga e descarga polos titulares da autorización municipal fora do horario establecido ou superar o tempo permitido, 90 euros. Por aparcar neste espacio vehículos non autorizados, 90 euros. 7. Procedimento sancionador. O procedimento sancionador seguido para lograr a imposición das sancións previstas no punto anterior da presente ordenanza sustarase na súa totalidade o disposto no título 6 do texto articulado da Lei de Tráfico, Circulación de Vehículos a Motor e Seguridade Vial, aprobado polo Real Decreto Legislativo 339/1990 de 2 de marzo, e o Regulamento de Procedimento Sancionador aprobado polo Real Decreto 320/1994 do 25 de febreiro e demais normas de carácter xeral sobre a materia. Grazas, señor concelleiro. Leida a proposta, intervencións. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Muchas grazas, boas tardes a todos e a todas. Eu vou intervir un pouco parecido ao que dixen na comisión informativa, pero dándolle un pouco unha volta. A ver se me explico. Por unha banda, vostedes xa modificaron as zonas de carga e descarga antes de traer aquí esta proposta inicial de modificación de ordenanza. Ben, é verdad que é unha proposta, unha aprobación inicial, pero fixeron eso antes de modificar a ordenanza. A nós nos surxe a dúbida da efectividade xurídica que iso pode ter. Por exemplo, unha persona que aparcou o seu coche nesa zona e ten unha denuncia pode reclamar por esa denuncia porque non hai un feito, porque non está modificada a ordenanza. É dicir, nos falta un soporte xurídico para apoiar esta aprobación que vostedes nos plantexan aquí. Así entendémonos. Nos pode parecer, sin entrar no miúdo dos temas, pero bueno, en principio non lle miramos moito problema, pero sin entrar aí, non podemos apoiar esta aprobación por este feito. Non o vemos claro. E por outra banda, as ordenanzas, se non me lembro mal, son unha competencia do Pleno. A modificación das ordenanzas sigue sendo unha competencia do Pleno. É dicir, aquí se dá outro caso, que se pode modificar unha ordenanza en estos termos, é dicir, permitindo que sexa a Xunta de Goberno, ese órgano competente que por unha banda está definido e logo non está tan definido, ese órgano competente que non vai ser o Pleno, un órgano do Goberno, para a súa modificación, eso se pode facer sendo isto unha ordenanza. É dicir, hai estas dúas cuestións, entendo que xurídicas, que non quedan respondidas, non quedan respostadas en este momento. Ainda que poderíamos, nos gustaría, e creo que sería bo, e un pouco, dende logo, vamos a intentar traballar en estes termos sempre que poidamos, en ofrecer o noso voto a prol, ainda que teñan vostedes maioría. Ante este feito non podemos votar a prol. O que lle propoñemos é o seguinte: deixen o tema sobre a mesa, o levan de novo a Casa Consistorial, que o secretario fa un informe en estos termos que nos dé seguridade xurídica e nos, a partir de aí, se efectivamente vemos que temos unha seguridade xurídica, estaríamos en disposición de votar a prol desta aprobación inicial, desta modificación desta ordenanza. Si non, en principio, votaríamos en contra, ainda que nos gustaría votar a prol, insisto. E facemos esta proposta que me parece non é nada, non supón ningún problema, é dicir, simplemente é retrasar isto un mes, non ten máis. Nada máis, gracias.
Señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, nós tamén, eu penso que en este caso, señor alcalde, señor concelleiro de urbanismo, se precipitaron a cambiar as zonas de carga-descarga. Ben dito é tamén que están nas mismas rúas, simplemente se cambiaron de número, ¿no?, ou de situación. Pero bueno, eu penso que primeiro habría que traerlo a pleno e depois cambialas. Pero bueno, iso hai que mirarlo tamén se se asusta a legalidade ou non. Pero para nós, para o noso grupo de iniciativa por Gondomar, onde máis problema miramos neste punto é, vamos a ver, se foi unha competencia sempre do pleno, e, bueno, se quer quitar esa competencia ao pleno, bueno, dando ao goberno ou ao alcalde neste caso. Eu penso que nos pensamos que non é necesario, porque este tipo de temas como carga-descarga, eso non se fai todos os días, eso surse cada X cantidad de tiempo. Todos os meses hai un pleno, eu penso que se pode traer ao pleno. E traendo ao pleno somos 17 decidindo, son a idea de 17 persoas. De outra forma, se vai a facelo o alcalde, é unha persoa sola. Te imagines un día ustedes están un pouco, non sei, pues, eso que lle dá toleira, no, para nada, non. Da toleira, e di, pois nada, vou a cambiar aquí, aquí e ali. Non, hai plenos todos os meses e non é necesario que sea un tema solamente do alcalde. Pero bueno, aí o compañeiro de corporación, o señor Guitián, facía a proposta de deixarla sobre a mesa, que o secretario que faz un informe. E bueno, eu tamén son partidario que deixen que faga un informe, según un informe do secretario, o estudiamos e o miramos ben. Da forma que o traen neste momento, o noso voto vai ser en contra. Nada máis. Gracias. Gracias, señor Gómez. Pide a palabra o concelleiro de Tráfico, Juan González. Ten usted a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Guitián, aquí estamos falando dunha aprobación inicial, sencillamente, verdad? Non estamos falando de outra cosa que de modificar a ordenanza de carga-descarga, xa mira que máis que modificarla e clarificarla un pouquiño, non? O tema que me dice usted de que se cambiaron xa señalizacións e tal, bueno, pois sí que se fixo por ser operativos, e asumo a miña responsabilidade. Xa o teño comentado e asumo sin problema ningún, verdad? Xa non é nin por responsabilidade do alcalde, nada, asumo eu personalmente, vale? Non estamos falando disso nestes momentos. Decía usted tamén que quen foi denunciado, pois ten as armas legales para reclamar se así o cree conveniente, verdad? O único que queremos con isto é ser máis operativos, porque, usted recordará, porque aprobou esta ordenanza vostede o 21 de outubro de 2013, creo recordar, e resulta que o 29 de xaneiro de 2015, o sea, un ano e pouquiño despois, xa trouxe outra vez o pleno para modificala, verdad? Bueno, pois a nos parecenos máis operativo que non tiña que pasar isto polo pleno, porque no pleno hai cousas máis importantes que traer. É unha opinión, nada máis. Entonces poden votar como ustedes prefiran, pero a única idea de modificar isto, repito, é facelo máis operativo, clarificar o tema dos 30 minutos que non existía, e nada máis. Señor Gómez, digo yo mismo, porque repetiu o mismo que dixo o señor Guitián, o sea que exactamente igual, momento é o mismo, nada máis. Grazas. Alguén máis ten a palabra, o señor Guitián? Ten vostede a palabra. Sí, por responder ao concelleiro. Non se trata simplemente dun cambio de maneira de facer, se trata de que para o noso voto, para os nosos actos, temos que ter unha seguridade xurídica. Non se trata de que vostede asuma responsabilidade, se trata do noso voto. Entonces, para poder votar en consecuencia, necesitamos ter unha seguridade xurídica. Eu lle estou facendo un ofrecemento, que o voto a prol, despois de ter esa seguridade xurídica. Efectivamente, vostede dice ben, isto é unha aprobación inicial, vale? Pero ainda sendo así, non pode contar con o noso voto, porque non entendemos que non temos unha seguridade xurídica no momento de votar. Tampouco, pero estaríamos en disposición de votar a prol. Me explico? Gracias. Gracias, señor Guitián.
Señor Gómez. Nada, solamente ao señor concelleiro traigo unha aclaración, non? Dice que o cambio de quitarlle as facultades ao pleno, ao señor alcalde, o goberno, neste caso ao señor alcalde, creo, é para facer máis operativos os plenos, que hai cousas máis importantes. Hombre, habrá moi importantes, pero no mes de novembro este Concello non fixo pleno ordinario, porque non había asuntos. Se non hai asuntos para levar, e lle queren quitar algún máis. Por favor, señor concelleiro. Por favor, nada máis. Gracias. Gracias, señor Gómez. Ben, oídas as partes, cada un de vos eu dixo que pensaba, pero bueno, creo que solo decir unha cousa, nós non modificamos a carga e descarga para nada, modificamos simplemente trasladar dentro da mesma rúa unha zona de carga e descarga para distinto número, o cual entendíamos que non había ninguna contradicción ca ordenanza municipal. Despois, sobre a seguridade xurídica, todas as reclamacións que pudera haber sobre o procedimento sancionador, se houve alegacións serán atendidas. Obviamente hai un instructor e un secretario que lle dará debida conta dos resultados, se verdadeiramente teñen razón, se lle dará. Como ben sabe, señor Guitián, non é necesario, non hai por que traer un informe preceptivo, en este caso, do secretario municipal para a aprobación da acta. Do contrario, sí que se traería, non é preceptivo. E tampouco se están quitando as competencias ao pleno para darllas ao alcalde. Senón, sería máis acertado decir quitarlle competencias ao pleno, logo explico por qué, para darlles á Xunta de Goberno. Porque creemos que quitamos, que non é malo quitarlles a competencia ao pleno. Primeiro, porque non é unha competencia plenaria, é potestativo. Se queremos a ordenanza darlles a competencia ao pleno, podemos darlle, pero tamén se queremos quitarlles a competencia ao pleno, pódese facer. Entonces, eso é, pois, obviamente, vontade política de quen goberna, de decidir para cambiar para pôr unha carga e descarga en un sitio determinado, pois se debe facelo o pleno da corporación, ou pode facelo a Xunta de Goberno, ou pode facelo o propio alcalde, porque ten potestad para elo. Consideramos que é máis operativo pois que o faga a propia xefatura de Policía Local, co visto e prace do alcalde, pero en este caso, ademais, que a Xunta de Goberno, porque entendemos que para pôr unha zona de carga e descarga en unha rúa determinada, que atenderá criterios obviamente obxectivos e demandas veciñais e a que sexa necesario, pois non ten nada. Conforme, poñolle un exemplo, se o alcalde ten a potestade para unha vía de doble sentido, facela de sentido único, por unha sinal de señalización prohibida e non que nadie poida entrar, por señales de carga, señales de prohibido estacionar, etcétera, etcétera, cortar as rúas do casco urbano e facer todo o que lle compete dentro da súa actuación do casco urbano en materia de tráfico, entendemos que tamén, cando haya que pôr dúas señales verticales de prohibido estacionar, que poña unha nomenclatura debaixo, excepto de tal hora a tal hora, pois creemos que entra dentro das competencias do alcalde. De todos os xeitos, hai un exemplo, é un precedente, cando vostede traía aquí esta ordenanza, hai cousa de un ano, para pôr unha carga e descarga da rúa San Bieito. Eu estaba a Meroteca, fun o primeiro en decirlle e apoialo, dicindolle ademais que creía que non era necesario que eso fora unha competencia de pleno, senón do alcalde, porque para pôr 5 metros de limitación de estacionamiento, excepto carga e descarga, pois traílo aquí, e demais pode creerme un pouco do que falo sei. Entonces, bueno, é o que vamos a facer. Deixar isto encima da mesa? Sí, podíamos facelo, traer un informe, traelo para xaneiro, despois, se non hai alegacións, aprobaríase en febreiro, e tendríamos a carga e descarga en marzo.
eu creo que é innecesario. Se créame que se fora unha cousa de gravedade, pois ante a dúbida faríamolo, pero así desta maneira, pois non, vamos a levar a cabo isto, aprobar a ordenanza inicialmente, están ustedes facultados como calquera outra persoa para facer alegacións que serán estimadas ou non según proceda, e se non as houbera, pois quedaría aprobada definitivamente a ordenanza dentro dun mes, estaría aplicándose. Nada máis. Sometemos a votación este punto da aprobación inicial da ordenanza de carga-descarga. Votos a prol da aprobación inicial da ordenanza. Abstencións. Votos en contra. Apróbase inicialmente a ordenanza. Gracias. Punto número 4 da orden do día. Proposta de aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora do estacionamiento limitado e gratuito, denominado Zona Azul. Lea a proposta o concelleiro de Seguridade e Tráfico, Juan González, que pode leer a proposta, non ten por que ler a ordenanza, como antes. Que nunca está de máis. Esta é moi cortiña, se acaso pode ler para que quede claro. Gracias, señor alcalde. A modificación do estacionamento limitado e gratuito, Zona Azul, é unha ordenanza que ven desde o 16 de 3 do 2005, creo. Sí, 2005, estaba Carlos Silva de alcalde. Non, 16 de marzo de 2007, perdón. 2007. Bueno, os cambios aquí son moi pouquiños. Deixase moi claro que a zona azul vai a ser gratuita cando exista. En varios puntos incluímos que se pode controlar incluso por medios electrónicos, por se en algún momento o pomos. Marcamos o horario da zona azul e, como non estaba claro en esa ordenanza, no punto 6 da ordenanza existente hasta o momento, do horario que había pola tarde, porque puña de 9 a 13:30, pois polas tarde non mencionaba, falaba do disco azul. Entonces, se me permiten, paso a lela, que é moito máis cortiña que a outra, e dice así, artigo primeiro. De acordo co establecido no artigo 25 da Lei 7/85 reguladora das bases do réxime local das disposicións contidas no Real Decreto Legislativo 339/90 do 2 de marzo, que aproba o texto articulado da Lei sobre Tráfico e Circulación de Vehículos a Motor e Seguridade Vial do Real Decreto 1398/93 do 4 de agosto, que aproba o Regulamento de Procedimento do exercicio da potestade sancionadora e da Lei 5/97 do 24 de marzo da reforma do texto articulado da Lei 339/90, dítase a presente ordenanza que ten por obxecto regular o estacionamento limitado gratuito co fin de garantir a rotación de vehículos nas rúas consideradas como zona azul. Artigo 2. Considerando que a ocupación da vía pública co estacionamento de vehículos supón o uso dun ben escaso que debe ser repartido en virtude das facultades que lle recoñecen ao Concello no artigo 25 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local e no artigo 7 do texto articulado da Lei sobre Tráfico e Circulación de Vehículos a Motor e Seguridade Vial, créase o Servicio de Zona Azul Gratuita, que pretende acadar o acceso igualitario e limitado de todos os condutores e condutoras ao aparcamento nas zonas onde consideramos este é especialmente deficitario. Artigo 3. Os estacionamentos regulados e con horario limitado gratuito que existirán naquelas rúas habilitadas e sinalizadas para iso e que se determinarán por medio da alcaldía e que en todo caso deberán coexistir cas de libre utilización, someteránse as seguintes obrigas. Punto 1. O estacionamento efectuarase mediante disco comprobante que indicará a hora en que efectuou o estacionamento ou por medio de outros medios, incluso electrónicos. Punto 2. O condutor ou condutora do vehículo está obrigado a colocar o disco horario nun lugar da parte interior do parabrisas que permita totalmente a súa visibilidade dende o exterior, ou ben seguir e cumplir as indicacións que por medios electrónicos poidan existir. Punto 3. O período máximo de permanencia dun vehículo na zona azul será dunha hora e media, que en algúns casos poderá incrementarse en unha hora máis se cumpre os requisitos que se poden establecer en cada caso. Punto 4. Unha vez concluído o tempo máximo de utilización, o vehículo deberá abandonar o estacionamento e non poderá voltar a estacionalo na mesma rúa ata transcorridas 3 horas.
Punto 5. Despois de sinalar a hora de chegada do disco horario, non se poderá variar ata que o vehículo abandone o estacionamento en zona azul. Artigo 4. Constituirán infracción desta modalidade de estacionamento as seguintes. 4.1. A falta de disco comprobante do horario cando proceda ou ben outros medios electrónicos debidamente establecidos que poidan implantarse. 4.2. Sobrepasar o límite horario indicado no comprobante ou nos medios electrónicos debidamente establecidos que poidan implantarse. 4.3. Modificar a hora de chegada despois do estacionamento. 4.4. Estacionar de novo o vehículo na mesma rúa ou praza antes de transcorridas 3 horas contadas dende a hora de chegada. 4.5. Ocupar 2 prazas de aparcamento ou non asustarse ao espazo marcado para o vehículo. Artigo 5. Sin persuízo da denuncia correspondente, o Concello poderá adoptar nos supostos de infracción previstos no artigo 4 as medidas cautelares dentro do dispositivo na norma de aplicación 5.1, a inmovilización do vehículo e a retirada do mesmo da vía pública e o seu traslado ao depósito municipal. 5.2. Aquí quero insistir que é moi importante este punto, baixo o meu punto de vista, porque antes dabanlle o controlador encargado da vigilancia de que podía chamar a grúa, o lindastre. Nos entendemos que o controlador non pode nin facer denuncias, nin facer esa operación. Tería que avisar a policía local. Entonces queda redactado así. 5.2. O controlador encargado de vigilancia, si existe, en zona azul, poderá requerir os asentes da policía local para que estes, si así procede, requiran os servizos do guindastre municipal ou privado para retirar o vehículo que incumpra as normas da presente ordenanza. Artigo 6. Horario de datas de estacionamento en zona azul. Será días laborais de 9 a 13 horas polas mañáns e 16 a 19 polas tardes e de 9 a 13 os sábados. Artigo 7. Están exentos das limitacións de estacionamento en zona azul os vehículos seguintes. 7.1. Vehículos oficiales de policía, bombeiros, protección civil, ambulancias e vehículos sanitarios e servicio de urgencias en xeral. 7.2. Aqueles vehículos que teñan autorización municipal para actividades específicas de ocupación da vía pública. Disposición final, esta ordenanza, entrará en vigor, tal. Gracias. Gracias, señor concelleiro. Palabras, por favor. Intervención, señor Guitián, ten vostede a palabra. Moitas grazas. Bueno, vamos a ver, este parecido de antes. Igual eu non me expliquei ben antes. Nós estamos de acordo no fondo da ordenanza, da modificación da ordenanza. En esta tamén. Pero hai un pequeño detalle que non nos convence. E era un pouco parecido que vostede plantexaba antes, alcalde, ao respecto da forma política de desenvolver a ordenanza. Nós estamos en contra de que non sexa o pleno que determine as zonas nas que se vai a poñer a zona azul. Creo que sería moi bo, non é tan difícil, son pequeno, non é un concello grande, que vostede outro día precisamente na comisión informativa falaba de que en outros concellos grandes efectivamente non vai o pleno, lóxicamente. Aquí eu creo que sería moi bo que viñera o pleno a determinación das zonas. Sí, vou facer a mesma proposta, pero aquí eu vou decir o que imos facer nós. Se vostede non atende a nosa proposta, se vostede decide retirala, facer unha modificación, ou xa plantexar na ordenanza a modificación, plantexando xa as zonas que van a ser, pois nós, estaríamos en disposición de votar a prova, entendendo que nos poñíamos de acordo, que nos poñeríamos de acordo nas zonas que son. De non ser así, desta volta volveremos a votar en contra e, por suposto, presentaremos alegacións despois da aprobación inicial en estos termos, fundamentalmente. Nada máis, gracias. Grazas, señor Guitán. Señor Gómez. Vamos a ver, eu penso que iso tiña que vir un pouco máis especificado, señor Guitián, de que acordar o pleno as zonas onde se vai a poñer, non? Eu penso que, bueno, se non é acordarlas, pois, por lo menos, saber un pouquinho máis. Tiña que estar o que é a ordenanza un pouquinho máis completa, non? Saber que rúas son as que se van a iniciar con esta
zona azul, si se vai a utilizar o mecanismo típico reloj este que hai en un montón de concellos, si se vai a utilizar o aparato digital electrónico, creo que, bueno, é que tampouco con claro, non? Según di o señor concelleiro, pode ser con un reloj, pode ser con un aparato electrónico, non? Bueno, en caso de ser con aparato electrónico, hai moita xente maior neste momento que non, o mellor non entende ben estes aparatos electrónicos. En algúns casos hasta ese tipo de aparcadoiros hai que utilizar o móvil, que non é necesario, estou informando, non é necesario, pero bueno, en caso de ter que utilizalo, hai xente que non ten móvil. Sí. Señor del Río, non lle vou dicir que ustedes non ten móvil, sí. Aquí o señor del Río, isto, o sea, non podería aparcar o coche, porque non ten teléfono móvil, non podemos chamalo. Pero bueno, non iba o tema por aí. Sí que hai un montón de xente que non ten móvil ou non ten móvil con esas aplicacións, non? Tampouco non lo especifica se se vai a utilizar ese sistema ou outro, non? Por lo cal, eu penso que tiña que vir un poquinho máis completa. Que rúas son as que se... Cales son as rúas, non? Pois que sí que queremos saber. E que sistema se vai a utilizar. Por lo cal, nos, sendo unha aprobación inicial como é o iso, nos vámonos a ester neste punto. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Señor José Antonio, Juan Antonio, perdón, demos la palabra. Gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Guitián, ahora sí que xa me perdí. O sea que na outra ordenanza viña a decir que debía de pasar polo pleno. No artículo 3 al que usted se refiere non cambiamos absolutamente nada. Aquí dice, os estacionamientos regulados e con horario limitado gratuito que existirán naquelas rúas habilitadas e sinalizadas para isto e que se determinarán por medio da alcaldía, o sea que antes non quería que a alcaldía dixera onde vamos a facer as zonas de carga e descarga, e agora ao contrario. Non? Entenden mal, entonces. Ese artículo non se cambiou, que quede moi claro. Entonces, ese queda tal cual está, aí non se tocou para nada. Os estacionamentos regulados con horario limitado vai a determinalo a alcaldía, que como está na ordenanza que está desde o ano 2007, dixen antes, verdad? Bien, señor Gómez, o reloj que dice usted, refieres ao disco, verdad? O disco, claro, habrá que poner un disco. O electrónico, si existe, no futuro, diremos como funciona. O sea, iso deixamos aí unha ordenanza, unha porta aberta, verdad? Para cando se implante, se implanta medios electrónicos, pois xa explicaremos como se fai iso. Pero en este momento non estamos tratando, só estamos facendo unha modificación da ordenanza. Se parece ben a usted, votan a favor, se non en contra, se non abstéñense, nada máis. Grazas. Alguna intervención máis, señor Guitián? Ten a palabra. Grazas. Me parece que antes non me expliquei adecuadamente. Xa sei que estaba na ordenanza que competencia da alcaldía de delimitar as zonas azuis. Postos a modificar a ordenanza, o que lle propoñemos é que veña a ordenanza as zonas delimitadas. A eso é o que me referí. Que non ven, porque me parece que é un bo exercicio democrático traerlo aquí e pactarlo aquí. Ainda que efectivamente, como vostede dice, bueno, na outra ordenanza me parece, bueno, tamén é bo traerlo no pleno, pero bueno, a modo como vostedes decían que é máis operativo facelo por parte da Comisión de Goberno, bueno, pois vale, tamén non vamos a decir que non, de acordo? Eso que planteábamos. Entonces, o noso voto, para explicarme, sería prol se vostedes viñeran aquí cunha listaxe das zonas con zona azul, se estiveramos de acordo, e se non será en contra, e o que faremos será facer unha alegación neste sentido. Evidentemente, funciona moi ben a zona azul en concellos limítrofes ou non tan limítrofes con nós. Bueno, a miña experiencia é que funciona bastante ben. Entonces nos parece adecuado e aceitado. Xa sabemos que está aquí a ordenanza, ainda que nunca se implantou. O bueno, dende entón. Pero nos parecía,
nos parece bastante aceitado facelo así, é dicir, mirar entre todos as zonas azules, é dicir, que vostedes nos proposeran, e nos podes decir, bueno, pois sí ou non, ou ponernos de acordo simplemente. Gracias. Señor alcalde. Sí, ten vostede a palabra. Gracias. Bueno, señor Quitián, estamos no mesmo. Estamos falando o mesmo. Si é que traemos aquí as zonas delimitadas, entonces estamos concertándonos outra vez, que é o que non queremos nós. Nós queremos que, por medio da alcaldía, se poida ampliar a zona azul según necesidades, ou disminuíla, ou cambiala. Iso que pretendemos nós, nada máis. Despois, olvidouseme o señor Gómez dicirlle antes que decía que non había materia pos plenos. Nos plenos non facemos moitos porque temos que aforrar, señor Gómez. Pero estamos gobernando. Estamos gobernando, que lo pagamos plenos. O que pasa que usted igual lle gustaría que houvese un pleno cada semana para cobrar máis. Pero faixe os plenos que se poida. Gracias. Señor Gómez, por favor, silencio. Vamos a ver. Señor González, mire, este concelleiro que está aquí é o único que eu recorde que viu a esta sesión plenaria en esta legislatura anterior trouxe unha proposta para que nadie cobrara o pleno. Nunca nadie foi capaz de facelo. E os sabrá que eu son os que sempre estou en contra de que se cobren os plenos. Por min, se están de acordos, o Dios o donamos o que vostede propoña. Nunca eu propoño os plenos. Dice vostede que é por aforrar. É porque non teñen traballo. A máis, vostedes mesmos o están dicindo que non tiñan materia para traer e non fixeron pleno. E mira unha cousa, non nos pagaron o noso pleno porque non o fixemos, os restos dos compañeros, pero os seus compañeros que están con dedicación exclusiva sí que sigo cobrando. Eles son os que siguen cobrando, non eu. Este que está aquí é o único que deu esta sesión plenaria recibindo dos plenos, un para que fora por o banco de alimentos e outro para pagar o premio Vitoriano Taibo. Cousa que non quixeron, estuveron en contra deso. Trae vostede aquí unha sesión plenaria, pide para unha causa parecida. Este vai ser o primeiro en apoiala. Pero trae vostede, móllese, e non opine sin fundamento. De verdad, iba a dicir unha cousa, pero prefiro calarme. Moitas gracias, nada máis. Queremos tempo que aturano, señor Gómez. Alguna intervención máis? Bueno, eso. Tranquilidad. No, señor Gómez. Ben, bueno, sometemos a votación entonces esta ordenanza. Nos entendemos primeiro que o traela destes termos está dentro dos termos legais, dentro das competencias en materia de tráfico, das competencias que a lei de base de régimen local lle dá o alcalde e o goberno. Tamén entendemos que, e eu así o vexo, que cada concelleiro como responsable de área debe ter a posibilidade de demostrar a súa acción de goberno, asumir os retos e as críticas se erra das súas actuacións. Cando se desarrolle esta ordenanza e se leve a cabo a habilitación de algunha rúa de zona azul, seremos conscientes de consensualo, obviamente, cos empresarios, cos agentes sociais, ca oposición, con quen sexa, e só por a conta que lle ten. Tamén se erra da ubicación da mesma, tamén asumirá el o seu reto, pero nunca estamos falando para nada de ilegalidades ni de usurpacións de funcións a este órgano colexiado como é o pleno. Simplemente estamos obedecendo o tenor literal das leis, que é unha competencia que pode asumir o alcalde e delegala dun concelleiro, como vai a ser o caso. Sobre os mecanismos de control, hai varios, os máis rudimentarios, desde o disco hasta os tecnolóxicos como pode ser o móvil ou outro, veremos cal aplicamos, atendendo as circunstancias, etcétera, etcétera. Pero para empezar a traballar e dinamizar os estacionamientos e as zonas habilitadas a tal efecto, necesitamos estas ferramentas xurídicas, que é unha ordenanza municipal que desarrolle esta actividade para poder levar a cabo. Esperemos que dé o resultado, que con isto seremos movimento de coches e habilitaremos estacionamientos, que ese é o objetivo xustamente deste goberno. Atenderemos tamén con detenimiento e con sosego as súas alegacións, teremos en conta si creemos que son, dende logo, acertadas, e se non, pois nada, tiraremos para adiante asumindo a nosa responsabilidade. Do que se trata de ir facendo
facendo cousas. Sometemos a votación, entonces, se non hai máis intervencións, esta aprobación inicial desta ordenanza. Votos a prol da mesma. Abstencións. En contra. Aprobase inicialmente a ordenanza e queda un mes para facer alegacións. Grazas. Desde que se publique. Grazas. Apartado 5 da orden do día, fiscalización e control dos órganos de goberno. Apartado A, dar conta do informe da intervención xeral de data 22 de outubro de 2015, remitido á Alcaldía Presidencia, relativo á execución trimestral das entidades locais. Tercer trimestre, do 2015. Apartado B, dar conta do informe de intervención xeral de data 19 de novembro de 2015, remitido á Alcaldía, relativo á información periódica para o Pleno da Corporación. Apartado C, conta das resolucións de Alcaldía, tomo 9 e tomo 10, 2015. Apartado D, mocións. En mocións, temos dúas mocións presentadas. Dúas mocións presentadas de urxencia, de manifesto Miñor, unha asinada por Rocío Cambra Castro e outra asinada por Antonio Araúxo, que defenderán a súa urxencia a renglón seguido. Quen defende? Antonio Araúxo defende a súa moción, a súa urxencia, para incluir o seu debate da orden do día. Grazas. Bueno, co permiso da compañeira, vou a defender a urxencia das dúas. En realidad, a urxencia ven dada por un fallo de transmisión da información, porque estas mocións foron presentadas perfectamente en tempo e forma, como ven vostedes, están presentadas o día 24 de novembro, a Comisión Informativa foi o 27. Ben, hai un fallo de que chegaran ao seu momento a carpeta das mocións, vale. A necesidade da moción, a ausencia da moción é evidente, no caso da de Rocío, porque no Centro de Saúde de Gondomar é necesario reclamar unha persoa como mínimo máis para a enfermería, e no caso da moción que eu presento, pois, ademais, curiosamente está en moda neste momento, que convén darlle a opinión desta corporación ao Ministerio polo tema do imposto este que está en vigor, que nos quere meter do famoso Real Decreto de Autoconsumo Eléctrico. Bueno, a ausencia eu creo que está explicada. Gracias. Gracias, señor Araúxo. Sometemos a votación a urxencia relativa ao imposto e ao sol, Real Decreto de Autoconsumo Eléctrico. Votos a prol da urxencia. Sometemos a votación a urxencia da necesidade de ampliar o persoal de enfermería para a quenda de tarde para o Centro de Saúde de Gondomar. Votos a prol. Quedan aprobadas as dúas mocións e a urxencia, e defende a moción Rocío Cambra. Ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, esta moción é sobre o Centro de Saúde de Gondomar ante a necesidade de persoal de enfermería para a quenda de tarde. A ninguén se lle escapa que os recortes na sanidade pública vímolos padecendo de hai tempo de diferentes formas e maneiras. Unhas máis evidentes e outras máis discretas, pero todas, en excepción, acaban afectando por igual, pois todos e todas somos usuarios deste servizo tan básico.
Precisamente onde máis se notan as carencias e os recortes son a atención primaria, justamente no primeiro chanzo do que deberá ser unha sanidade pública, eficaz e de calidade. Se falla o inicio, o sistema non funciona, podendo incluso colapsar. Pois ben, esta situación é na que se encontra na actualidade o Centro de Saúde de Gondomar, onde só hai un enfermeiro que ten que atender na tenda de tarde con máis de 2.700 pacientes adscritos ás dúas consultas médicas da tarde. E por riba co agravante das saídas a domicilios do devandito enfermeiro. O persoal sanitario e non sanitario do centro e de coñecemento público levan tempo reivindicando a solución a este problema, sen que os Sergas ou a propia Consellería de Sanidade teñan intención de resolvelo. Chegado a este punto, entendemos que nos toca a nós, como representantes públicos, actuar demandando do Goberno galego unha solución urxente. Por todo isto, propoñemos ao Pleno da Corporación Municipal a aprobación da seguinte proposta. A Corporación Municipal de Gondomar acorda dirixirse á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia e aos Sergas para que, coa ausencia que o asunto requiere, procedan á dotación dun enfermeiro máis para a quenda de tarde no Centro de Saúde de Gondomar. Bueno, creo que non hai moito que explicar, me parece importante traela aquí, creo que estamos defendendo a todos os veciños e, bueno, moitas grazas. Gracias, concelleira. Intervencións. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Nada, o noso grupo simplemente manifestar que, por suposto, que o noso voto vai ser a prol. Nada máis. Intervencións, algunha máis? Se non hai máis intervencións, sometemos a votación esta moción. Votos a prol da moción. Queda aprobada a mesma por unanimidade. Segunda moción, a defende Antonio Araúxo. Ten vostede a palabra, concelleiro. Sí. Gracias, alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Eu creo que a estas alturas xa é coñecida abondo a miña teima en traer ao pleno cousas que supostamente non nos afectan ou aparentemente non teñen que ver con esta corporación, como é o caso do que vou falar agora, non? Que, por certo, está de moda porque estes días pois todos estarán vendo na televisión, nos telexornais, a bombo e platillo a famosa cumbre do cambio climático de París, onde todos os gobernos fan propósitos maravillosos de que isto non dá máis de sí, o cambio climático témolo aquí, senón que alguén me explique que cerca do Nadal esteamos en mangas de camisa, como quen di, non? Cambio climático, o sería na prensa, saía a foto que no río Cave, en Monforte, os patos do río volveron a criar de segunda volta. O cambio climático está aí, queirámoslo non, e as consecuencias tamén non son moi halagadoras, non? Ben, mentras isto pasa, o goberno español, o señor ministro de Industria, que insisto, Mariano Rajoy vai á cumbre de París tamén con boas intencións, pero logo por outro lado está a realidade das cousas e o que realmente fan, o que legislan, como é o caso, non? Elaboran un decreto, un real decreto, para unha vez máis encherlle o bolsillo ás eléctricas. E entón, eso conleva que hai que pagar un imposto para aqueles que teñan o atrevimento de producir enerxía eléctrica pola súa conta. E da igual que sean particulares, institucións que compartan a corriente, incluso, etc. Imaginen vostedes o disparate que sería que o Concello de Gondomar decidíramos instalar ou facer instalacións de enerxía fotovoltaica ou de produción de enerxía eléctrica e tiveramos que pagar unha multa ou que non nos compensara. Isto é o que pasa con este decreto. Por eso decía eu que son cuestións que aparentemente non nos afectan, pero sí nos afectan moi directamente. E tamén están afectando a xente incluso de Gondomar, por este asunto. Ben, pois, como xa dixen, esta manía miña de traer estas cousas ao pleno, aparentemente non son de moita utilidade, pero sí o son.
E a utilidade está en que o Ministerio lle cheguen cantos máis pronunciamentos das corporacións municipales, dos organismos públicos en contra desta situación ou en contra desta maneira de legislar, pois o goberno e o ministro tomarán nota de que o que están legislando na base da sociedade, que somos nós, o último eslabón da representación, a máis cercana, a máis próxima xente, non estamos de acordo. E se estes pronunciamentos foran por unanimidade, mellor aínda. Por eso, a importancia destas cousas aparentemente non importantes, como digo. Vou ler a moción, porque é moi breve e queda perfectamente explicado de que vai esta historia. Como dixen, é o Real Decreto de Autoconsumo Eléctrico, que tamén lle chaman o imposto ao sol, porque aquí acabaremos seguramente pagando impostos hasta por respirar aire máis puro, menos puro, etc. a este paso. Como é sabido, o Goberno do Estado vende a aprobar o Decreto de Autoconsumo Eléctrico no que recolle o polémico imposto ao sol. Con esta aprobación, o Goberno español, do PP, cárgalles unha peaxe aos usuarios PEMES que desincentiva o autoconsumo e atranca a extensión das enerxías renovables, perpetuando a dependencia das eléctricas. Así, o Real Decreto 900/2015 de 9 de outubro, polo que se regulan as condicións administrativas e técnicas e económicas das modalidades de suministro de enerxía eléctrica con autoconsumo e de produción con autoconsumo, supón un desesperado intento de frenar a democratización da enerxía e perpetuar o oligopolio das eléctricas. Por certo, un habitual retiro de políticos xa amortizados. O decreto establece unha peaxe obrigatoria, o coñecido imposto sol, para todas aquelas instalacións de autoconsumo que estean conectadas á rede eléctrica, e só aquelas instalacións totalmente illadas estarían exentas. Esta peaxe consta dun treito fixo por kilovatio de potencia instalada e un treito variable en función da hora e a cantidade de enerxía vertida como excedente á rede. As instalacións de autoconsumo de menos de 10 kW e aquelas situadas nas illas están exentas da parte variable, mais non da parte fixa. E todo o exceso que produzan ante un máximo de 100 kW de potencia instalada poderán vertelo á rede, mais non cobralo. Será, por lo tanto, enerxía cedida de balde ao oligopolio, que logo, por certo, eles si venderán. Asimismo, a norma impide tamén que a enerxía xerada por as instalacións de autoconsumo poida ser compartida por varios usuarios, caso de comunidades de veciños ou incluso de polígonos industriais, por poñer dous exemplos. Con esta regresiva norma, o Goberno do Estado impón vía decreto un freo á extensión das enerxías renovables a pequena escala e coloca tancos casi insalvables a socialización e a democratización de enerxía. E tamén contribuye a menosprezar os esforzos do aforro e a eficiencia e a perpetuar situacións de pobreza enerxética entre a cidadanía, que terá máis difícil zafarse das garoupas das compañías exercendo a súa soberanía enerxética. Ou entras polo aro ou non hai nada que facer. Resulta evidente que a intención deste decreto non é outra que favorecer o actual oligopolio eléctrico e darlle tempo a reaccionar fronte á imparable extensión do autoconsumo. Non sería de extrañar que en breve deixamos o actual ministro do ramo traballando nalgúna destas eléctricas como xa ten acontecido con outros exgobernantes. Tal é o medo que o oligopolio eléctrico ten a que a extensión masiva do autoconsumo eléctrico en fogares e pequenas empresas favorecido polas melloras tecnolóxicas e polo continuo empuxe da suba de precios da enerxía que presudique o seu lucrativo negocio. Por todo isto, e dado o abusivo e injusto de semellante medida gubernamental, propoñemos ao Pleno a aprobación do seguinte: manifestar o noso desacordo co devandito Real Decreto, así como solicitar do Goberno do Estado do Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo a derogación do mesmo, a maiores de solicitar tamén do Ministerio auténticas políticas proactivas que axuden á produción e autoconsumo da enerxía
do autoconsumo de enerxía eléctrica. Antes quedou atrás dicindo que ao redor deste tipo de autoconsumo de produción eléctrica xa existe un tecido industrial importante de produción de todos estes mecanismos que tamén se vai a ver afectado por este decreto, por este imposto. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor concelleiro. Intervencións? Ninguén? Señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas. Simplemente para decir que imos absternos en esta moción. Grazas. Eu simplemente manifestar a intención do noso voto de iniciativa promocional, con o noso voto, por suposto, que vai ser aprobado. Gracias, señor Gómez. Pois sometemos a votación entonces esta moción. Votos a prol da moción. Abstencións. Queda aprobada a moción. Pasamos ao segundo, ao último derradeiro parágrafo do punto número 5, que é roubos e preguntas. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas. Unhas poucas preguntas. Queríamos saber, enterámonos pola prensa que hubo un problema cos tribunais de persoal, que ao parecer algún foi impugnado. Queríamos saber que foi o que pasou. Por outra banda, quedou do anterior goberno feita a relación de postos de traballo, a RPT. Queríamos saber este goberno que pensa facer con ese documento. Tamén penso que pediron unha oferta pública de emprego para un peón de servicios varios. Non sabemos exactamente como está. E, por outra banda, queríamos saber se o resto do persoal vacante, tanto en vías e obras como en educación, non sei se había algún máis, ahora mesmo non me lembro, se van a facer tamén unha oferta pública de emprego para este persoal vacante. Queríamos saber por que fixeron un novo concurso para o comedor escolar cando non tiñan esa necesidade. Así entendemos nós. Creo que estaba ben a empresa, en principio, igual que hubo aí, saliu na prensa, non hai moito problemas con unha empresa de Málaga, me parece que era, que tiña unha calidade desastrosa, a empresa que estaba aquí funcionaba ben, era potestade do Concello continuar co servicio, pero vos estedes fixeron un novo concurso e se incrementou o precio. En quen repercute ese incremento? Queríamos saber. Xa en setembro preguntábamos por o cementerio de San Cibrán, a ampliación do cementerio de San Cibrán. Outro día me comentaron que xa foron ali a replantear a obra, pero isto foi, me parece que foi a semana pasada que me comentaron algo, non sei a data de hoxe como está. Queríamos saber se xa empezaron os traballos e como está eso. Tamén quedou, de feito, mirando aí as resolucións da alcaldía, xa lle pagaron a garantía de traballo a empresa que contratáramos para facer o estudio da recollida do lixo. Queríamos saber se vostedes van a facer algo a ese respecto, é dicir, teñen aí un traballo, non sei se vale, non vale, como é, eso quedou feito, quedou aí, xa non deu tempo ao anterior goberno para máis. O Concello de Mos sacou non hai moito unha licitación da recollida do lixo e hoxe mesmo creo que tamén o Grove, creo que tamén algo relativo á recollida do lixo da parte selectiva, é un exemplo. Tamén quedara solicitada, xa non me lembro se concedida ou non, pero por avisarles a vostedes e saber se o teñen contemplado unha subvención para arranxar os vestuarios do fútbol do campo de fútbol das Gallandas. Solicitaba a Diputación, entendo que estaba concedida, pero non sei se eso como está ahora mismo, se está realmente concedida, se non está, se van a facer a obra, como teñen.
Tamén a Diputación se lle pedira unha subvención para editar un libro, o libro do Centenario do Fútbol. Non sei en este momento como está eso tampouco, se xa está aquí, saben vostedes, bueno, houbera incluso un acto público aquí polo tema da medalla de ouro, non sei ese libro como está. Por outra banda, esa remato, esta carretera na parroquia de Chaín, camiño do Laranxo, este que vai sobre a zona de Hormigones, que tiña un problema co noiro importante, que de feito era un derrube do que é o propio camiño. Nos parecía correcto limitar o tráfico e puséramos solo un sentido, pero estaba pendente de estudios ou de informes de cal era a solución, de quen era a responsabilidade en canto a propiedade do mesmo, e arrasar, é dicir, volver a poñer o doble sentido nese camiño. Por hoxe nada máis. Grazas. Grazas, señor Itián. Señor Gómez. Perdón. Señora Durán, perdón. Hola. Moi boas noites a todos e a todas. Simplemente quería preguntar, porque no pleno do mes de setembro preguntei aquí por as axudas de comedor escolar e por as axudas de material escolar. Naquel pleno o alcalde non tiña os datos, non estaba a conselleira de Benestar Social. Me gustaría saber se nos vai a facilitar eses datos por escrito ou se os ten, se nos vai a facilitar neste intre. Quero saber o número de solicitudes, non sei se a concelleira sabe se lle pasaron realmente esa pregunta que fixe no pleno do mes de setembro. Aí preguntaba polas solicitudes, as concedidas, as denegadas, cantas había d'1 euro, de 2 euros e cales tiñan axudas de emerxencia social, ou mesmo cantas axudas de material escolar se habían dado. Insisto en que me gustaría ter eses datos. E esta vez quería facer solamente unha pregunta e é relativa a como está a situación do contrato da traballadora social, a segunda, o que chamamos así, a unha maneira, a segunda traballadora social. O goberno anterior había feito unha proposta de contratación no mesmo sentido que se fixera xa en convocatorias anteriores, pero este novo goberno, no mes de agosto, en resolución da alcaldía, pola que se fixo unha prórroga de contrato que, se mal non me lembro, remata esta semana, non esta semana, semana ben, por aí está, para a semana que ven, entre as vacacións e demais, debe rematar o seu traballo efectivo. Quería saber que se vai a facer, se vai a facer unha nova prórroga, se vai a sacar un novo proceso colectivo, cal é un principio a idea que ten o goberno. Nada máis. Grazas, señora Durán. Boas tardes a todas e a todos. Eu só quero facer un rogo en Morgadáns, na acera que están facendo de aquí de Gondomar a Morgadáns, que estás construindo unha pasarela. Son da Isa, un veciño de Morgadáns, paso a menudo por ali e fixeime que ten unha pendiente bastante exagerada. Entón quería saber se foron a vela ou se ten conocemento dela, da pendiente que lleva a pasarela, porque temos aquí a demostración aquí na Colleira, no Parque da Colleira, que 2 puentes de madeira con moi pouquiña caída e se resbala pero un montón. Entón quería saber a súa opinión. E despois outra cousiña, é dicir, hai varios espellos e señales posiblemente po vento ou por vellos caense, se están facendo mantenimiento de señales viales e espellos. Gracias. Gracias, señor Jesús. Por marcar un par deles en Chaín, xunta de Couto, na subida a Mourisca, hai un espello que lle falta o espello xa de por sí, e un pouquinho máis adiante, 200 metros máis adiante, na baixada hacia a torre, está caído o que é o espello. Eses dous en concreto están en moi mal estado. Gracias. Grazas. Señora Natalia, ten alguna pregunta? No. Señor Gómez. Vamos a ver.
Vamos a empezar pola primeira. Eu quería facer unha pregunta sobre o saneamento no barrio de Lourido en Vilaza, non? Ese foi un saneamento que xa se empezou, bueno, se estaba facendo a finales da anterior legislatura, coincidiu co novo goberno, e aí creo que hubo un cambio de proxecto. Pouco informes que teño, porque creo que non daba pola caída, eu quería saber cal foi o cambio que se fixo aí. Que sistema leva, se é por gravedade, como falábamos no seu día cando falábamos de Vila Serrado, que o mellor era por gravedade, non? Si leva bombeo, si todas as casas dali, o que é a viciñanza dali, si todos se benefician dese saneamento, ou se queda algunha casa, porque teño informe de que algunha casa quedou fora, non? Saber que é o que utilizaron e que tubería ten no desastre, porque me informaron, ao mellor non me informaron ben, pero hasta creo que me dixeron que leva neste trozo que se cambiou de proxecto unha tubería de 90. Unha tubería de 90, eu podo dicir que a miña casa ou a casa de calquera ten unha tubería de 125 ou 160. Creo que de 90 para aguas fecales, eso sería, ou mellor estou equivocado, ou igual me informaron mal. De todas formas, eu cando fun por ali sí que mirei trozos de tubería de 90, en algún sitio se empregaron. Quería que me explicara un pouco, e se todos os veciños se beneficiaron, porque cando se fai un saneamento hai que facelo de forma que todos os veciños estén enganchados. Se me pode explicar un pouco sobre ese tema. Outro é, quería preguntarlle, nada máis chegar aquí ao Concello Novo Goberno, vostede como alcalde quitaron, había un aparato, non? Para cando chegaba unha persona con unha minusvalía, con unha deficiencia, para subir ao Concello. Creo que non funcionaba ni nada. Eu cando arranxaron, dixo, bueno, un bo traballo deste novo goberno e do alcalde, que o quitaron para leválo a arreglar, non? A arranxalo e tal. Pero miro que pasan un montón de meses e seguimos sin ter o aparato aí. Quería saber se o levaron a arreglar, en caso de eso, cando se vai a ter, ou se teñen outra alternativa, unha rampa, ou alguma cousa. Saber que medios le van a poñer para persoas con discapacidade que poidan chegar ao Concello como mínimo á primeira planta. Sí, vamos a ver. Outra pregunta, xa fixe, xa me deu información e todo, xa preguntei de outra vez, era a agua de Vilaza, non? Se ao final se municipalizou, se quedou como estaba, eu mirei, sí que me deu os informes, que había informes de secretaría, informes de todo, bueno, que tiñan o seu, pero bueno, aparte de eso, se hubo algunha chega máis ca comunidade de aguas, cos veciños, e se está en vía de darlle unha solución, en que situación está, ou se está na mesma, neste caso. Outra é, vamos a ver, bueno, aquí Gondomar ten punto limpo desde fai un montón de anos, pero que aquí hai quen lle chama o punto limpo, tamén hai en Pego Negro, chegamos a Pego Negro, collemos hacia Vilaza, hai unha finca aí, hasta creo que é dun particular, que aí onde se almacenaban antes o que eran todo os trasmallos lavadoras, todo iso e tal, pero que iso quedaría anulado, porque hai un montón de cousas ali, dá unha mala imaxe, collemos a rotonda que hacia Vilaza, vostede sabrá, alcalde, que además vive en Vilaza, se teñen pensado darlle unha solución a eso, se sigue utilizando de forma clandestina, ou se a xente que tira ali, se é así, pois habrá que ter que pagar unha infracción, bueno, habrá que controlen ese tema, que me diga algo como teñen ese tema, se o están controlando. Vamos a ver, outro é un tema que non lle compete ao alcalde, non? As obras do centro de salud parece que pararon ou algo así, por si o centro de salud de Gondomar saber en que situación está, están continuando, como está as obras do centro de salud. Non sei se nos vai a contestar agora ou se nos vai a contestar, se é por escrito, eu tiño aquí tamén para preguntar polo camiño do Laranxo en Chaín, o famoso camiño do Hormigoneira, como conocemos todos, non? Que, bueno, no seu día había derribado, e, bueno, naquele momento, o goberno daquele momento, bueno, deu unha solución para evitar un accidente ou calquer cousa, un solo sentido, unha cousa rápida. Pero claro, eso non pode ser así, os veciños dali non poden dar unha volta para vir a Gondomar, están dando unha volta inmensa, non? Por ser solamente sentido de subida. Saber se... xa yo preguntei, pero claro, vamos sin facer dos plenos ordinarios, yo pregunto agora, en 2 meses, si miraron o tema, ou estudiaron, ou como teñen o tema para facer. Outro que se preguntei de outra vez era o saneamento da pedra en Morgadáns. Aquí levamos un montón de anos, bueno, a historia conhecemos todos. Saber o saneamento da pedra, si aí miraron como está ese tema, bueno, aí creo que sabía, unha subvención para eso, si a Diputación, si a Consellería, saber como está o tema do saneamento da pedra. E outra, non hai 2 meses, claro, para saber o transporte metropolitano. Si xa houve
que o que fixeron hasta agora con isto, porque este é un tema urgente que non nos estamos beneficiando, non se están beneficiando os veciños de Gondomar por un problema que hai, por un problema que sabemos todos, por iso non foi aprobado no seu día. Vostede, igual que eu, non aprobamos por a problemática que hai da parada en Mañufe e non chegan aquí a Gondomar. En que situación está, cas empresas, ca Xunta, ca Consellería e todo iso. E despois outra pregunta é a pregunta que nos trae os medios de prensa aquí ahora todos os días, prefiero sabelo por vostede, o famoso tanque de tormentas de Gondomar. Eu mirei que fai uns meses, nada máis chegar ao goberno e fixeron unha foto moi bonita, se mobilizou todo, se acabou o tanque de tormentas, todos a foto e todos felices. Pero agora polo que mirou a cousa, vai para eu queria saber se se vai facer aí o tanque de tormentas, se non se vai a facer, se lle buscaron unha zona alternativa, porque o mellor é necesario, e bueno, habrá que buscar unha alternativa, saber se buscaron unha alternativa, se é que a buscaron, se non vale ou non a queren no outro lado, ou se vai facer aí. Que nos explica un pouco aquí o pleno, vai constar en arte todo, saber como está o tema do tanque de tormentas de Gondomar. E de momento non teño ninguna máis. Si hasta o final, mentre falan o resto dos compañeros, se me ocurre algún, e lle pregunto, pero penso que non. Penso que vamos se nos chegar. Moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Darei... Ah, perdón. Hola, boas noites a todos e a todas. Bueno, eu quería facer unha pregunta. Esta pregunta se levou no pleno do 17 de setembro sobre o tema do caixeiro automático en Vincios. Quería saber se está gestionado, se ter algunha información. É algo que demandan os veciños de Vincios, nesta parroquia, unha parroquia das máis grandes, a segunda de Gondomar. Penso que sería importante, non? Que se faga ese estudio e que se leve a cabo. Despois da de Vincios tamén habrá máis parroquias, supoño, que o mellor non será posible, pero sí, o mellor sí. Pois será interesante que haxa un caixeiro en todas as parroquias. Eu creo que os veciños creo que é bo que teñan cerca un caixeiro, máis porque se vai a beneficiar con eles pois as tendas, os empresarios todos, porque aquí a Gondomar si se compra, pero nas outras parroquias tamén. A veces hai xente maior que ten que vir a propósito a quitar cartos ao caixeiro ou ao banco, e se o temos cerca da casa moito mellor. Iso por unha banda. Por outra banda, pois tamén comentar, tamén neste mesmo pleno do 17 de setembro, nas beirarrúas de Vincios, a limpieza, sobre todo, na carretera general. Sei que por algúns barrios xa se fixo limpieza, pero algúns quedaron atrás. Pero na carretera general, a parte da limpieza, a acera está levantada, e a parte se debería de modificar algunhas baldosas ou levantar as baldosas, modificación, debido hai persoas que queren camiñar pola acera, sobre todo persoas maiores, se encontran con baldosas levantadas e se levan caído un montón de xente. Eu entonces solicito, eu creo que é urxente que se mire estas aceras. E incluso hai xente e nenos nais coas sillas que queren ir coas sillas cos nenos, é imposible. Sobre todo, xente que vai en sillas de rodas, non hai moitas, pero as poucas que haxa non poden salir da casa a dar un paseo debido a isto, e pola carretera non van a ir. Entonces, para min sería importante que se gestione isto tamén. Despois, unha pregunta sobre o tema das actividades que se están facendo no pabellón polas mañáns. Gustaríame saber como se realizan os pagos aos profesores, decir, as persoas que están dando ali as clases, se mes a mes, cada 2 meses ou cando cadre. Nada máis. Gracias.
Grazas. Alguna pregunta máis? Ninguna? Bueno, agora sí, entonces, darei haber sido feito. En eso estamos, non? Ben. Hai algunha das preguntas que non as vou a contestar eu, non porque non as pudera contestar, pero estou seguro que vai a contestar mellor calquer concelleiro responsable da área, entonces creo que o deben explicar eles. Empezando por señor Guitián, que foi o primeiro a facer preguntas sobre os tribunais de persoal, a RPT, oferta pública de empleo de peóns. Esas tres preguntas creo que é mellor que as conteste, que ten máis conocimiento do mesmo o concellal de persoal. Por lo tanto, doulle a palabra para esas tres preguntas. Sí, boas tardes. En principio, hai neste momento na situación de oferta pública de emprego, hai convocadas, en proceso de convocar 3 bolsas para cubrir vacantes, sustitucións ou cualquier outra incidencia que podan proceder. Unha é auxiliar de servicios varios, outra é peón especialista de servicios varios e outra é a única bolsa do conservatorio que non ten unha bolsa específica que é o profesor de guitarra. Na auxiliar de servicios varios hai unha impugnación feita por un sindicato pola composición dun tribunal, hai un informe emitido polo secretario municipal e en base a ese informe se actuará e se resolverá esa alegación do sindicato. Na praza de peón especialista de servicios varios está en fase de publicación as bases, correcto? Esas bases se produciron con un procedimento que é a aprobación das bases, mesa de negociación cos sindicatos, informes de Secretaría de Intervención e aprobación e publicación. Está na fase de publicación desa e de si pode haber ou non algunha alegación a esa fase. E respecto ao profesor de guitarra, estamos no mesmo procedimento. Se está na fase de negociación, de levar esas bases á mesa de negociación cos sindicatos. Con respecto á relación de postos de traballo, hai unha relación de postos de traballo feitas por vostede, que a xente do Concello, os representantes dos traballadores, o comité de empresa, xa saben cale as prioridades que hai neste momento por parte do concelleiro que lles fala. Primeiro tiñamos que resolver uns temas de cubrir unha serie de vacantes como son estas que están en marcha, despois tiñamos que aprobar as tasas e impostos municipais, tiñamos que elaborar o orzamento e a partir de aí, a partir do próximo ano, se mirará que se vai facer con esa relación de postos de traballo. Así está manifestado a os distintos delegados e delegadas do persoal. E conforme a nova oferta pública de emprego, evidentemente, tanto en vías e obras como en educación, hai unha serie de plazas vacantes en vías e obras, por exemplo, a mitad do persoal está sin cubrir. E entonces, evidentemente, este é unha primeira fase. Pro ano que ven faremos, apoiándonos nos orzamentos, porque terán que estar presupostadas determinadas plazas, faremos unha oferta pública de emprego para que se vaya normalizando o servicio da forma que o collemos que era bastante complicada para atender as necesidades do Concello. E non sei se me queda algo atrás. Que hai? A praza
estaba un pouco dirixida a educación tamén. A que está as prazas na relación de postos de traballo neste momento, os conserxes dos colexios, que son os auxiliares de servicios varios, que curiosamente, por non sei por qué, pero así consta en relación de postos de traballo, e falo de memoria, están asociados á alcaldía e non á educación. E teñen unha denominación de posto distinta a cada praza. Pero, refiro, a ver, creo que a que está impugnada é a auxiliar de servicios varios. Que supón que está ocupando a praza de abastos. No, esa praza vamos a intentar cubrir con esa praza vostedes saben que nos colexios de Gondomar hai un conserxe en cada un dos centros de primaria, sacando outra anomalía na relación de postos de traballo que hai que subsanar, que é o colexio de donas, correcto? O resto das prazas están cobertas dúas por personal fixo e unha terceira por un interino, correcto? E quedaba sempre aí, a de donas, que sempre había, ustedes chamaban, alguén en risco, a través da oficina de emprego, etc., se iba cubrindo dunha forma, bueno, non demasiado ortodoxa e ao mesmo tempo inducía a que había que cambiar constantemente. A intención deste goberno era sacar unha bolsa de auxiliar de servicios varios para cubrir esa praza de forma interina. De que maneira? De que, mentras non se reforma a relación de postos de traballo e se dota ese colexio, se quita esa anomalía, porque iso é unha anomalía que haxa 4 colexios de primaria, que 3 teñan conserxe e un, o de donas, non aparece. Evidentemente, hai que buscar unha solución transitoria. A solución transitoria é facer unha bolsa, cubrir e a partir de aí convocar esa plaza e metela na relación de postos de traballo. Unha vez que estea metida na relación de postos de traballo se va a poder orzamentar e unha vez que se pode orzamentar se pode sacar unha oferta pública de emprego. Neste proceso estamos en ese tema. Certo, entón, a praza de peón de servicios varios que está auxiliar de servicios varios non sería tampouco, non sería a da praza de abastos, que estou falando eu. A da praza de abastos é a de peón de servicios varios, non de auxiliar de servicios varios. Vale, aclarado, vale, gracias. Grazas. A segunda, outra das preguntas que facía o señor Guitián era o novo concurso dos comedores escolares, quen quería, por que se cambiou a empresa, por esas preguntas que lle contestará a concelleira responsable de área de benestar. Rocío, temos a palabra. Gracias, señora Calle. Bueno, o cambio de empresa debeuse a que nese momento podíamos optar por quedar ca empresa que estaba ou quitar un concurso. Dos motivos. Quitamos o concurso, a parte a empresa que estaba non quería quedar. Entón non nos quedou máis remedio que quitar o concurso. Non quería quedar cas condicións que tiña. De feito, o prezo que ofertou foron 3,93. Ese foi o problema porque tuvemos que quitar o concurso e ganou outra empresa, sin máis. Outra pregunta era sobre... Sí. Va? Sí. Precisamente, a pregunta que lle estaba facendo o señor Guitián vai nese senso. O propio prego de contratación establecía, porque aparte que teñen este ano exactamente o mesmo que había o ano pasado, excepto con a variación polo tema das toallitas e as servilletas. Ben, se decía que se a administración era quen quería esa prórroga, a empresa nada tiña que dicir. Polo tanto, se o Concello lle comunicase que quería que seguira co servizo, cando sacamos a contratación por un ano con esa posible prórroga de outro máis, a empresas que participaron nese proceso eran conscientes de que podían atoparse a finais, no tempo final do contrato, con que o Concello lles comunicase a intención de que continuasen un ano máis. Iso é o que se trata. Non é que a empresa dixera non me interesa. Perdone, as cláusulas dicen o que din, e se o Concello lle invita no sentido de lle comunica que deben vostedes seguir un ano máis, sigue un ano máis.
Así de nada máis, gracias. Gracias. Bueno, contestada a pregunta do señor Guitián, a cuarta pregunta que me facía era sobre o cementerio de San Cibrán. Eu lle digo que respecto a eso xa se levou a cabo, sabe, como ben sabe, había un problema para poder facer a atra de replanteo, que era dúas sepulturas, en concreto unha que era que daba máis problemas porque se negaba, digamos, os familiares do mesmo en retirar os restos de esa persona que estaba allí fallecida. Entonces, despois de chegar a un acordo con él, dialogando e falando con él por as boas, accedeu, xustamente coincidiu que esta persona por un problema de salud estuvo hospitalizado con unha enfermedad grave, o cual tuvemos que esperar a que volvera e se incorporara a vida normal, e agora xa está solucionado o problema, xa se retiraron os restos dos fallecidos ali, fixos a acta de replanteo e xa están comenzando as obras, xa comenzaron as obras. Eso está en marcha. Sobre a pregunta que me facía vostede, si lle pagamos á empresa que levou a cabo o estudo, facíame... non? Facíame, claro, iba a decir, eu anotei aquí, si lle pagamos á empresa, si, ben, si lle pagamos a garantía á empresa, si, bueno, que non me deixou acabar, eu anotei a miña maneira, non? Si lle pagou a garantía á empresa, que pasa con ese estudo, que estamos facendo con el, todo eso, vamos, repito un pouco, porque eu lle vou a dar a palabra á concelleira de Medio Ambiente, a Jimena Varela, para que lle conteste. Ten vostede a palabra. Grazas, boa noite. Bueno, despois de estudar tanto a situación herdada, non tanto administrativamente como medioambientalmente, e a proposta do anterior goberno, reunimos coa empresa que redactou o pliego incluso, estamos valorando unha nova proposta que agora mesmo está pendente de valoración polos servizos municipais, xa que entendemos que, bueno, primeiro, dende que pode ser que a xestión indirecta non sexa a mellor forma de xestionar o servizo de lixo. Estamos estudando, por certo, a remunicipalización deste servizo e tamén incluso estudando novos sistemas que permitan mellorar a reciclaxe en Gondomar, porque nos atopamos con uns datos moi baixos de recollida selectiva, están por debaixo da media galega e xa moi afastados das recomendacións da Unión Europea neste sentido. Por tanto, bueno, estamos traballando nesa proposta que vos comunicaremos cando teñamos máis información. Grazas, señora Jimena. Señor Guitián, que ben, quedou contestada a súa pregunta? Sí. Seguimos. Me preguntaba tamén sobre a subvención do arranxo do campo de fútbol, das gallandas. Ben, aí, cando chegamos ao goberno, nos atopamos que con bastante demora, xa por segunda vez, nos facían unha petición de documentación que se lle mandou á Diputación. Xustamente, estamos falando dunha subvención para arranxar os vestiarios de 24.000 euros. Sobre eso, vostedes tiñan un presupuesto, o arquitecto fixo un presupuesto, se lle mandou, e agora a Diputación, a través do Servizo de Cooperación, xustamente, ademais, o venres pasado, me chamaron para decirme que había que facer agora un proxecto, que tiñamos que facelo moi deprisa, senón quedábamos fora da subvención. Nos piden un pequeno proxecto do que se vai a facer, un plan de seguridade,
E con todo eso, que está o arquitecto que había encargado vostedes, ademais, ese presupuesto, Pablo Muiños, facendo, son desas cousas que nos piden, senón que quedamos fora. Entonces, nada, esta semana, mañá non creo que este, pero sí que é certo que para a semana que ven, antes de rematar o mes, temos que mandarlle todo para lá, para poder entrar dentro de esa subvención do arranxo do campo de fútbol. Que tamén decirlle que eu tiña as miñas dúbidas de se ao final íbamos a conseguila ou non. Pero sí, chegamos a tempo, pero con unha serie de cousas que nos piden. Que yo pasamos a él, e desde a Secretaría e todo, está traballando en dar cumplimento de todos os requisitos e reenviarlo a semana que ven. Enlazando con outra pregunta que me facía vostede tamén sobre a subvención do libro do fútbol, do centenario, un libro que se elaborou a tal efecto, que se encargaba de facelo o Centro de Estudos Miñoranos, o cual tamén estaba subvencionado por a Diputación. Tamén lle digo que a semana pasada ou anterior estuve falando ca Diputación, o libro está rematado, está publicado, se fixeron 1000 exemplares. Aí temos agora un dilema que lle conto. No seu momento parece ser que había unha negociación, un acordo verbal de que 2000 libros a Diputación se quedaba uns, o Concello outros, o IEN outros e o fútbol outros tantos, se repartía, non? Entonces, en resumo, o que agora dicen é que a Diputación 2000 se queda con 900 e o 10%, que é o que figura do contrato, do autor, levas o 10%, quedaríase con 100 libros. Eso é o que agora estamos tratando, que eu creo que se trata simplemente de un malentendido entre funcionariado ou algo, temos que aclaralo, de que para o Concello queden os libros, para o IEN os que xa están, e para o clube, pois os que sexan. Pero xa está. A semana pasada se levou a cabo a cea do club, pero non estaba aínda o libro para presentar, e ademais tamén eles non o quixeron presentar justamente en eso. Dígolle que agora tamén outro día estaba falando co presidente de como vamos a facer a presentación do libro, e eu lle pedía que si podían esperar a que rematara a campaña electoral, por aquelo de que vamos a evitar facer todo tipo de presentacións que nos confundan, que son ao final actos de propaganda electoral pois desde a alcaldía. O mesmo lle digo tamén que a presentación da toponimia de Chaín, que tamén está rematada, que era un traballo ademais do goberno anterior, que tamén lle decía o mismo de esperar a pasar esa data para non andar por aí facendo presentación de toponimia, dos libros e demais, e que non se malentenda. Pero o libro está rematado, está ben. A pregunta que me facía, a última, xa é un tema máis complexo, que me vai a ser máis difícil contestarlle políticamente. Legalmente é fácil. O Camiño do Laranxo temos un serio problema de titularidade, de responsabilidade. O dono da hormigonera dice que iso é culpa do Concello, que el non ten nada que ver. O Concello, nosos técnicos, o arquitecto dice que é un problema do dono da hormigonera, que foi escarbando por abaixo e iso agora cedeu e que se derrumba. El dice que iso el non fixo nada, pero que ao final as augas viñan por aí e foron escarbando e tal. E temos un informe do arquitecto que nos dice que o ten que facer el. E así estamos. Esa é a parte, digamos, legal e a máis fácil de defender. Agora dirame vostede, é políticamente que xa pasaron 5 meses, está do goberno, a mí non me conte películas, arranxo o problema como eu lle dicía a vostede cando estaba da oposición, ten toda a razón do mundo. Tamén lle digo que estuvemos facendo xestións
ca veciña, unha veciña da parte de arriba da estrada, que ten aí 300 metros, para ver se facía unha cesión voluntaria, e entonces o que é a estrada a levaríamos hacia o outro lado, e entonces anchearíamos todo ese vial desde adiante, desde arriba a baixo, porque depois os terreos que siguen son do da Hormigonera, que estaría disposto a ceder sin problema ningún e incluso a colaborar pois pondo as máquinas, as palas, dando hormigón e demais, pero temos ese problema aí enquistado ca dona dese terreno, que son 300 metros, que non é que lle sirva para moito, pero é dela, e é de varios herederos, que non damos desbloqueado, me piden tempo para falar, e aí é certo que estamos, pero sí que ten toda a razón vostede, todos os cando me dicen que pasa o camiño do Laranxo, e é verdad que é un tema que xa me escalda, que quero miralo solucionado, pero a solución non é por unha señal que non suba un ou que baixe outro, é un perigo eso. Eu creo que hasta temo que a mellor aquel día eso vaya todo por aí abaixo. Sí que lle digo que teño que, non sei, teño que porme con eso xa, porque é un tema que non hai excusas. Hai que buscar unha solución legal, tena complicada, non quería acabar dos xulgados nun contencioso a ver quen ten razón, porque nos tiramos 2 anos. De outra forma, tampouco podemos facer ese muro, porque é un muro de 40 metros, necesita un proxecto, vámonos á finca del, e é desto que bueno, que eu creo que a solución era irse por outro lado da carretera, señalizar ben eso, con unhas pedras, deixar esa zona cuberta e irse 3 metros por outro lado, pero estamos aí con esa propietaria dese terreno, que si desde logo dixera que cede ou que yo venda ao Concello por un módico precio, teña por seguro que eu creo que é a solución a corto prazo, e en iso estamos, en iso estamos. Perdón, alcalde, Sí. se me permite. Pero teñen, claro, vamos a ver, o que está comentando é como buscar unha solución, pois con esta vecina que pode ter este terreo, efectivamente, para desplazar o que é o camiño. Pero o custe da obra? Eu mirei o expediente e non vexo moi claro que o propietario este para colaborar. Cando fala de colaborar, quen asume o coste desa obra? O propietario que está, si nos fóramos a outra zoa para... O propietario, perdón, vou falar do propietario da Hormigonera, efectivamente, está entendida. en dúbida, claro. Si fóramos a outra zona esta de irse encima do terreno conforme baixa ao lado dereito, ele estaría disposto a todo ese terreno que den despois facer a cesión, axudar e facelo e todo o demais. Si me dice si está disposto a facer o muro, no, todo no. Está facendo algo a súa maneira, pero non sei ni o que está, desde logo non o quere facer. El dice que o ten que facer o Concello, que é un problema noso, porque as aguas discurren por ali, e que eso derrumbou por un problema... Os servizos jurídicos do Concello, incluso a técnica xurídica de urbanismo, coincidillos os toca baixa, non? Non hai ningún informe, polo menos eu non mirei ningún informe xurídico no expediente sobre a titularidade. Ningún técnico do Concello se manifestou sobre a titularidade. Sobre a titularidade. Ahora de memoria non lle podría decir, sei que... É que eso creo que é importante, porque se efectivamente os técnicos do Concello opinan que a titularidade do dono da Hormigonera, pois para adiante, o sea, vostede di que efectivamente había contenciosa, pois é unha vía moi longa, pero canto máis tarde empecemos, máis tarde... Señora Durán, me corrixe aquí tanto o secretario como a concelleira de Infraestructuras que si o arquitecto se pronuncia sobre a titularidade e que dice que... Pero falta o informe xurídico no que se ampare. Importante, o digo por eso, porque había... Do Hormigonera, según o noso técnico municipal. Pero que sí que é certo. No, o digo polo seguinte, porque si aquí a outra parte, pero bueno, o que quero saber é si con esa opción desa terceira persoa, desa veciña, propietaria dese terreo, si esa persoa cede, sería esa unha solución para o problema, ou si seguiríamos, non é unha opción. Entón, se esa non é a solución, ao final, estaban aquí, digamos, que o Concello por un lado e o propietario da Hormigonera
loitando a ver se chega un acordo de quen é o responsable de facer a obra. O digo porque ao mellor, canto máis demoremos o inicio dunha vía judicial, pois máis tarde non chegará a resolución. Se solucionáramos o problema de irse a outro terreo e a anchear a estrada, aí sí que sería unha eso solución. quedaría solucionado sin persuizo de que depois se dirimirían responsabilidades entre o Concello e o dono da hormigonera, Executaría subsidiariamente o quero decir Concello que e despois... que se tardamos un ano, 6 meses, pero quedaría restablecido o tráfico, a seguridade vial e demais. Espero a semana que ven poder decirlle algo satisfactorio desto, porque senón sí que é verdad que non sei o que lle vou a decir. Moi ben, gracias. A señora Durán preguntaba tamén sobre as axudas dos comedores e das axudas do material escolar. Ainda que quedara de trasladarme un email para unha petición máis concreta das pasadas ao aconsellar, a ver, contéstalle sobre ese asunto, si é capaz agora, porque tampouco isto non se trata de, non é un interrogatorio, senón ten datos, se lle trasladan por escrito, pero si quere vostede adiantarlle algo, se non se lle traslada por escrito todo o que pida. Vamos a ver, yo traslado por escrito porque, aparte de que o número de solicitudes está aberto durante todo o curso, a día de hoxe exactamente non sei dicirche quen tuvo a subvención d'1 euro, de 2 euros ou a totalidade. Entón, sin problema ningún, por escrito. E as becas dos libros tamén. Gracias. Gracias, concelleira. Sobre a pregunta que facía vostede tamén sobre o contrato da traballadora social, se va a quedar e demais, eu vai a contestar o Concelleiro de Persoal ao respecto, que xustamente hoxe nos estuvamos reunidos ca Concelleira de Benestar por ese tema. Sí, eu supoño que se refire a Susana de Castro. Vamos a ver, vostede sabe que a situación dos servicios sociais a partir do 31 do 12 deste ano, a partir de que remate o ano, se vai a complicar, porque estamos en este momento nun limbo xurídico. Como sempre que o seu partido lexisla a nivel estatal, quitándolle competencias aos concellos para darnos a outras administracións, que xa sabemos que é o paso previo para privatizar os servicios. Usted sabe que no 2013 se editou unha norma, a Lei 27/2013, de racionalización e sostemento da administración pública, que decía que os servicios sociais e outros moitos, desgraciadamente, para os concellos, pasaban a depender das autonomías. E a partir de aí temos un serio problema, porque o problema é que hai neste momento unha situación por norma que a partir do 31 de decembro os servicios sociais son de competencia autonómica, pero despois hai o feito social, e é que a xente hai que atendela. E quen a atende? Os concellos, evidentemente. Pero evidentemente, a hora de trasladar cartos, recursos materiais e recursos humanos, a cosa se complica. Porque evidentemente, en base a que sustento legal ti podes contratar a unha traballadora para realizar unha competencia que a norma te di que xa non é túa, correcto? Entón, e base a iso estamos estudiando. Precisamente, vostede sabe tamén, o mellor, a nós, porque foi ademais concelleira deste tema, que a esa traballadora se estaba facendo un contrato anual. Correcto, se estaba facendo un contrato anual mediante o seu correspondente proceso, como non podía ser de outra maneira. Entón, neste momento, en agosto, se adoptou a decisión, vamos a facer unha prórroga ata o 31, ata final de ano, para ver se sabemos a final de ano, 2 meses antes, 2 meses despois, antes sobre todo, que é o que vai a pasar, e neste momento non sabemos que vai a pasar. Non sabemos que vai a pasar. Hai, en principio, unha comunicación do Ministerio a través dunha disposición que di que mentras non se dote orzamentariamente os servicios seguirán en poder dos concellos, pero eso é unha comunicación, punto pelota, non é nada máis. Con lo cual, está solicitada a prórroga dese contrato pola concelleira,
correcto. Estamos pendentes de que se emitan os preceptivos informes por parte de Secretaría de Intervención e en canto estean emitidos, evidentemente, se tomará unha solución, porque, entre outras cousas, agora ese servicio hai que dalo correctamente hasta final de ano e a partir de final de ano hai que seguir dando e, polo tanto, estamos nesta situación. Estamos esperando o informe Secretaría de Intervención, que podemos hacer, que non podemos hacer, e a partir de aí cubrir, evidentemente, ese posto mediante o proceso selectivo adecuado. Grazas, pois eso, que se vaya, si se pode cubrir por proceso selectivo. Tamén dicir con respecto ao decreto que ven a prorrogar esa lei para que non entre, para que non sea aplicada agora o día 1 de xaneiro, que destos días, ademais. Claro, efectivamente, que dende a Xunta, pois sí que existe do Ministerio, existe esa nota informativa onde dice que chegaremos ao 2016 e todo vai seguir igual, ou seja, é unha maneira. Imagínese que é un pouco a situación como cando entrou no 2011, a finais, o 30 de decembro do 2011, pois vamos ao Real Decreto, non? Aquilo de que non podías contratar, pero por outro lado a Xunta, polo Real Decreto que estaba naquele momento en vigor, establecía que tiñamos dereito, tiñamos que ter 2 traballadoras, pois bueno, pois ao final sacou a Consellería, sacou aquela circular un poquinho para na que nos amparamos todos a hora de contratar. Pero entendo perfectamente o que digo ustedes, estamos nunha situación que, bueno, onde nos amparamos? Pois bueno, pois hai que un pouco que cubrir e justificar sempre a necesidade, un poquinho, pois a veces, efectivamente, nesta transposición, cando saca unha lei e que logo a súa implantación non é tan doada, pois está sendo unha situación así un pouco ambigua, non? No limbo, decía vostede, pero bueno, o que quería saber era se a idea, se ia máis por unha prórroga, por un proceso selectivo, e, bueno, como tendo en conta que esa nota, creo que, para mí a nota que sacou, que se enviou os departamentos, debeu de ser de principios de novembro, que era un poquinho as datas que xa estimábamos, cando eu efectivamente era concelleira e así falaba, de saber en novembro que facer, non? Bueno, pois nun principio nos tiñamos en marcha aquel proceso selectivo, depois cando se viu o cambio que o alcalde firmou esa prórroga, un poquinho a explicación que se daba era de esperar a ver como iba a ser ao final esta implantación, non? Pero se en novembro se sabe de que vai a ser todo igual, pois bueno, pois esperaba que o mellor xa tiveran a decisión tomada de... Vale, perfecto, grazas. Grazas. Ben, pasamos a un rogo que tiña Jesús Salgueiro, que era sobre as aceras de Morgadáns, Pasarela, a pendiente. Se refire vostede a pendiente que ten a beirarrúa, non a unha valla que protexe un valado que non estaba colocada. Agora no final da acera en Morgadáns fixeron unha pasarela porque non había espacio para facer a beirarrúa. A eso se refire. Ben, de madeira. De todas formas, tomamos nota de eso, a ver si queda. Eu sei que aí é cuestión de un mes ou algo máis, había unha serie de queixas dos veciños que nos chegaban dunha maneira sesgada, non? Pois unhas acertadas, outras a mellor porque descoñecían como iba a quedar a situación. Tuvemos unha xuntanza con eles, incluso a través dunha asociación que viñan representantes dos mesmos, co ingeniero da Diputación, con Juan Atei, donde unha vez rematada a xuntanza de todos estos flecos que quedaban posiblemente mal, ou incertidumbre, ou había dúbidas, despois a Concelleira de Infraestructuras xunto cos veciños de Chaín e de Morgadáns fixeron todo un percorrido a pé de rúa para ir anotando todo e tomaron nota de todas as inquedanzas que les tiñan e todo o que detectaban que estaba quedando mal. Ao respecto, non sei se iso se recolleu, pero tomamos nota da pasarela. Sobre o tema das espellos, e ademais ten razón, estamos do traballo de repor todo tipo de vertical, restablecemento da pintura da sinalización horizontal, espellos. O que pasa que cando chegamos ao Concello, ao Goberno, isto
sei, maio, xullo, nos atopamos la partida 3.000 euros. Entonces compramos 4 señales, 4 espellos, hasta donde nos deu, e agora mesmo pois non temos máis cartos para mercar espellos, sinais, estamos intentando reutilizándoas, pero sí que é certo que agora empezaremos a partir de nada, porque xa estamos prácticamente no orzamento que entra. Xa, pero non estou falando só do que é de selección nova, nin espellos novos, é dicir, hai que facer vías e obras, tamén vías, hai que facer mantenimiento do que os propias señales, os propios espellos, porque co vento, pois que se aflojan os tornillos, cáense para baixo, non? Que caen ao chan, que afloxan os tornillos e o espello vira. Ben, pensei que me decía que estaba o espello roto e que non se había posto, sino que está descuadrado. Exactamente. Tomamos nota de eso, que sí que é certo que pasa. Pero bueno, pensei que me refería en materia de tráfico, sí que estamos facendo cousas que creo que son relevantes. Ben, paso a contestar entonces ao señor Gómez as preguntas que me fai, que non é pouca cousa, porque daban para facer un máster. Pero vamos a falar de un tema que sí que eu sabía que tarde ou temprano iba a sair, que é o saneamento de Lourido en Villaza. Como está iso, que sistema, canto, que tuvo, que pasou, quen se sirve, todo. Entonces, eu aquí vou a tomarlo con calma. Cando chegamos ao goberno, nos atopamos que se iba a facer unha obra de saneamento do camiño de Lourido en Vilaza. Nos atopamos xa ca maioría da red de saneamento colocada dende no Monte Castelo, tercias que baixaba pola carretera xeral hacia unhas casas, hacia o río. Xustamente cando chegaba ás últimas casas o saneamento, ese tubo, chegamos ali, o enxeñeiro que fixo o proxecto, o encargado da obra, pois nos dixo que había un problema de cálculo, de que el calculaba que eso podía baixar por gravedad e irse hacia unha arqueta, que lle dixeron que estaba en tal zoa, que había visto co concelleiro anterior, e que realmente cando chegou aí non había arqueta, non había saneamento. Entonces temos un problema, por gravedad non o podemos meter, porque non dá as cotas de nivel, e nos dice entonces que outra solución é, en vez de baixar ao río, sacalo por unha carretera que hai, e leválo a outra carretera. É un pouco difícil así explicar, pero estuveron ali, e para que por gravedad dera a altura, o tubo chegaba un momento que levantaba do chan sobre 50 centímetros e despois volvía a meterse outra vez na terra, porque a carretera facía así. E o propietario que había ali, que colindaba, que tiña o seu muro de pedra de atios de 4 metros ou 5 de alto, se opuña a que ese tubo pasara pegado ao seu muro, non tocaba do muro, pegado ao seu muro. Se negaba frontalmente a deixalo pasar por a vía pública, pegado ao seu muro, e desa maneira se lle daba a opción de tapar ese tubo, disimulalo con un banco de madeira de teca e demais, e quedaba ben, pero non era tanto disimulo nin que quedara, senón que non deixaba pasar por aí, porque ele entendía que eso era unha cesión que no seu momento deu e que era terreno seu. Ante esa situación e para evitar problemas, intentamos buscar outras vías para non ter que enfrentarse a ese problema. Entón nos daban outra solución, que era do medio da calle, por un pozo de bombeo. Un pozo de bombeo que se nos iba a 30.000 euros. E non había cartos para facelo. Pero ademais tamén os veciños se negaban a por un pozo de bombeo do medio da rúa, do medio da estrada. Entonces estuvemos aí negociando e máis negociando. Aí tamén o anterior goberno negociou cos propietarios de uns terrenos si deixaba pasar os tubos que lle facían os muros de pedra de atios de contención.
que se fixeron ao final, porque cando nos chegamos xa estaban prácticamente feitos. Muros que teñen un valor X. E despois o último propietario nos presentou un escrito do Concello dicindo que xa non nos deixaba pasar o tubo. Entonces non podíamos levar tampouco por aí a tubería. Nos presentaba un escrito, esto es mío e por aí non pode pasar. O nos obligou a ter que vir para atrás, sacar os tubos, deixar os muros que xa estaban feitos, que eran 3 propietarios, excepto dele, e salía máis costoso desmontar o muro que deixarlo, e tuvemos que meter a tubería. O enxeñeiro fixo o seu estudo e nos dixo que se podía facer por sifón. Explico. Que se facía por sifón. E así se fixo, por medio da estrada, se meteu por sifón. Non daba, por gravedad non dá, pero por sifón sí. Ainda que había un pequeno desnivel. Por que se pudo facer por sifón? El señor Guitián desto sabe máis que a min 1.000.000 de veces. Porque justamente ese saneamiento, cando chegaba a esa zona, non enganchaba a nadie. Ningún usuario enganchaba, porque os usuarios por onde pasa xa teñen saneamiento. Quedaba unha casa fora, vale, do saneamiento. E a mí non me parecía correcto, e falei cos propietarios, e lle demos a opción de que enganchara, pero había que bombear desde a súa casa. Vale? Como para desbloquear eso, se lle metía o bombeo por parte do Concello e se lle enganchaba ademais o bombeo ao alumbrado público para que non gastara. Pero despois xa nin eso, dixo que non quería bombeo, que non lo quería, porque que non, por as razóns que fora, que ela estaba ben así que fose ascética. Ese é o motivo porque esa persona quedou fora, porque non lo quixo. E eu ademais sei que estou falando cousas delicadas, pero sei que me está grabando unha cámara donde despois isto está colgado en YouTube de nosa páxina, por lo tanto son consciente do que falo. Sei que tamén é moi duro para quen eu fago alusións que non se poidan defender, porque non están aquí e non teñen a posibilidade de reprocharme, pero procuro ser moi escrupuloso con isto e asumir a miña responsabilidade. Se erro en algo é porque a mellor non son consciente da exposición dos feitos, pero non porque queira facelo. Pero creo que estou facendo, ademais, cronolóxicamente, unha exposición de como foi. Esa persoa quedou, e prefiero non dar nombres e todo demais por aquelo da intimidade. Non está conectada porque non quixo. Se meteu o tubo por medio da carretera porque non nos deixaron pasalo por o lado da carretera. Había antes por aí, pero se é dominio público, sí. Pero eu non quería chegar á conclusión de ter que ir ali ca Guardia Civil ou ca Policía, pois eu busquei vías alternativas. Se meteu por o medio. Por que podía facerse por sifón? Baixa, inda que ao final o saneamiento baixa, volva a subir, que é o que fai sifón, a non haber ningún usuario conectado, o permite. E esa é a obra que se fixo. Entonces está o saneamiento rematado, está a punto de ser recepcionadas as obras, se non perdíamos a subvención antes de fin de ano. Se asfaltou todo parte dese camiño, se asfaltou incluso outra zona da outra carretera que non entraba dentro do proxecto, pero se adecentou, e iso está rematado. Quedou unha casa fora que non quixo quedar, se cambiou o proxecto porque hubo un error de cálculo por parte de quen fixo as medicións, se fixeron muros de contención a 3 propietarios porque estaba eso xa falado, iso foi o que nos dicen a nós, ca empresa e co anterior goberno. A mí non me parece, eu non critico esa actuación, era unha maneira de desbloquear e deixar pasar o tubo. Se retirou ese tubo despois por un escrito que nos presenta o titular do predio, que non nos deixa pasar, e, bueno, isto implica pues, que esta obra tiña que estar rematada mellor en setembro ou outubro, ou non sei, está en decembro, pero chegamos. Eu creo que non hai ningún problema, creo que os veciños en xeral teñen o saneamiento, dá servicio a 7 ou 8 casas da parte alta de Vilaza, de Lourido a parte de arriba,
que me corrixa a concelleira de infraestructuras, pero eu creo que isto está a punto. O de Lousado, que tamén é outro tema de saneamiento e tal, antes de final de mes. Sí, señor Gómez. Vamos a ver, eu creo que ali que se fixo mal o primeiro proxecto, o segundo, bueno, mellor non se podía, pero non sei se fixeron as xestións oportunas, non? O sea, que no primeiro, bueno, fixose, no primeiro estaba ben, se non houbera o erro que, eu son coñecedor, alguén me explicou que hubo un erro de cálculo, bueno, pensaron que había unha toma máis baixa da que hai, pero xa, a ter que cambiar o proxecto, desde o meu punto de vista, vamos a ver, o mellor que hai, por si fón, isto vai ser un problema. Eu traio aquí esta pregunta, porque seguramente que dentro de pouco lle direi, señor alcalde, mire o problema que ten aí. Por gravedade. Vindo de arriba de Lourido, onde empeza a curva esa do famoso muro que me deixaron pasar, por que non vai reto por aí a conectar o saneamento a la baixo? Hai que pedir autorización a propietarios e todo. Pero eso sería unha maravilla para agora e para o futuro. Pero non se podía facer, señor Gómez, porque ese tramo que di vostede desa curva, dese propietario hasta la baixo ao río, prácticamente ao Guadarramas, eso implica, primeiro, unha modificación sustancial do proxecto, e ademais unha falla de financiación por parte da Diputación, que iso, a ver, de memoria tampouco sei, pero creo que estamos falando de 40 e algo mil euros, ou 50 e algo mil euros de obra. Si sumamos os muros, e si sumamos o asfaltado, e si sumamos todo o modificado do proxecto, non dá. Aí, vamos, eu non sei, pero hasta me temo que algúns perderon cartos en esa obra. Nos non, nos asustámonos a... Foi unha pena, non sei se fixeron a xestión, eso sería a solución para agora e para o futuro, por gravedade, sin costa alguna, sin nada. Da outra forma que o fixeron, da que pretendían facer. Se o propietario do muro lle chega a deixar, imagínense, o propietario do muro vai ter un muro da súa finca a 60 centímetros, ainda que se faga un banco ou calquer cosa, imagínense que quer agora, aquí ten un portal, bueno, ten un muro, quer facer un acceso para dentro, nunca pode facer, teria que cortar o tubo de saneamento. Era un problema. Calquera persoa no sitio del igual non permitiría eso. Nin a lei o permitiría. Se o problema fora ese, teña por seguro que se faría un permiso, un escrito. Pero tamén lle digo, urbanísticamente iso non pode facer. Un muro de contención de 4 ou 5 metros, o que non pode facer vostede é abrir un garaxe e facer debaixo nada. Non lle permite a norma. Non é que non lle permite eu, non lle permite a norma urbanística municipal para poder levar a cabo esa obra. Non lle van a permitir nunca. Nunca iba a ter problema o Concello con ese tubo, nin el co tubo, porque non lle van a permitir a obra. Pero ese era outro tema. Se por min fora, pode creerme, non houbera levado o saneamiento a esa zona, houbera salindo por a carretera onde ven de arriba, houbera levado todo por a General, o Guadarramas, que despois conectaría co que ven de Vendas e da Areiña, ao mesmo tempo baixaría a Trigueira, como lle chaman, para a iglesia, e outra parte ao río. Ese é a red natural, que ese é o proxecto que algún día espero que se poida facer en Vilaza. Non era ese, non entendo para que se levou a Lourido, para darlle servicio a 5 ou 6 casas da arriba, de unha zona, para levarlo todo por ali, para que os das baixo non poidan enganchar, que un quedaba sin enganchar, e os outros, ademais, pois xa teñen saneamento. Pero é unha das cousas que ten cando un chega a un sitio onde xa estuveron outros, que ten que adaptarse ao que hai feito e a lei, dentro da súa capacidade de xestión, e ademais, pois, mover ficha. Eu, hombre, en ese sentido, creo que podemos estar contentos de non perder a subvención, de darlle saída ao saneamiento, facelo por ese sistema, ir ali 20 veces, e a min, créame, que me supo moi mal todo eso, porque, ademais, podo dicirlo que me tocaba da familia. Mire que prato de bo gusto ter que, o primeiro nada máis chegar ao Concello, quedar mal eu con eles. Solo vamos a ver, que a persoa que queda sin enganchar e que non pode enganchar, si naquel mismo momento, naquel mismo sitio, naquel mismo punto, fai si fo. Como conectamos ali nun sitio? Non, xa non quería enganchar antes. Antes xa non quería enganchar. Si esa persoa quixera enganchar, xa non podía facerse por si fo. Pero non quería, non quixo enganchar, non lle compensaba, pero eu entendo, non ten fosa séptica, tal. En caso de que quixera enganchar, como iban a facer? Cando queira enganchar, hombre, pois se quere enganchar, tendría que solicitar ao Concello, entendo eu,
e xa miraríamos que posibilidades hai. Pero tamén lle digo, mesmo, se quero enganchar eu da miña casa, que tampouco teño saneamento, como vou facer? Eu que sei. Ben, perdón, sí, señor Salgueiro. Por alusión, simplemente, usted dixo antes que había un compromiso deste conselleiro, que foi de saneamento nas anteriores, na anterior legislatura, máis da empresa, de facer uns muros aos veciños. Está faltando a verdade, non é verdade iso. É dicir, o compromiso deste concelleiro non hubo ningún para facer muros a ningún veciño. O que se falou é de que aí hai unha zona, un taluz, que estaba medio derruído, e o que se falou é de pôr unha pedra diante doutra, porque aí o tubo iba á vista, como quien di. É dicir, unha pedra de 60 centímetros de alto, para tapar o que é o tubo. E con iso contíamos o que as terras do muro. Non se falou de facer un muro á altura do que é da carretera. E despois unha pequena maldad. Se pensa meter os bombeos todos, os bombeos que quedan nas casas quedan todas por baixo da carretera, e pensa meter os bombeos o alumbrado público, vai a costar bastante caro o alumbrado aquí para diante. Gracias. Sei, señor Salgueiro, sei, son consciente de eso. Non quero decir que se lle hubiera feito, era unha das cousas que se estaba valorando para evitar consumos, pero non era... Pero sí, fíjate, ese punto se planteou, se fora o consumo, pois a mí buscar unha solución para desbloquear eso. Eu son consciente do que iba a facer, mal asunto, ainda así levei. Tamén lle digo, eu non lle reprocho a vostede nada do que haya feito aí, que eu sei que fixe un bo traballo. Eu cando me atopei esa obra estaba ben plantexada, e revesouse por as circunstancias que non son nin problema seu, nin meu. Usted falou cos veciños, desbloquearon eso, fixeron o saneamento. É certo que ahora quedoulle un muro de contención de, eu creo que 3 metros incluso, que nunca da vida o tendrían e tal, e ao final nin o tubo vai por aí. Pero, bueno, chegando ao último, pois, mire, xa está. Eu creo que eso está, non puden facer máis, fixen todo o posible, se había subvención, falei 20 veces, fun ali 400, me deron por todas partes, en ese sentido o que teño é a conciencia tranquila, porque fixen todo o que puden, falando, sendo honesto e das cartas boca arriba. Sigo, o señor Gómez, ca escaleira do Concello. A escaleira esa nada máis chegar quitouse para reparala. Despois de mandar analizala e demais, esa escaleira non vale para reparar. Xa unha escaleira que levaba 11 anos aí, funcionou só un día. Só un día. Esa escaleira conseguiuse unha subvención da Diputación porque había un funcionario que tiña un problema de mobilidade. Funcionou o primeiro día, estropeouse, quedou a chave dentro e aí estuvo 11 anos unha bolsa negra tapando a porta do Concello. Eu consideraba que a parte do feísmo que supuña, iso impedía máis a mobilidade e o acceso que axudaba. Por lo tanto, quitando iso do medio, ese estorbo, xa a entrada queda mellor. Que pasa? Que non vale para reparar. Entonces, a idea que nos temos era facer unha remodelación da escaleira para facer unha rampa de acceso que acorde a lei de accesibilidade, que ten que ter unhas dimensións, etc. e tal. Pero nos atopamos co que nos atopamos sempre, un patrimonio. E o arquitecto municipal está traballando en ese senso para levar a cabo un estudo de todo eso e facer aí unha rampa, pois a mellor pode pasar por ampliar a escaleira máis adiante, traela máis, en eso estamos. O que vamos a facer de momento, e que está encargado, eu creo que esta semana non, porque mañán non creo que o fagan, se lle vai a pôr unha barandilla de inós para que a xente se poida agarrar e subir. Pero xa lle digo, algo hai que facer aí, o acceso non pode estar así, nin tampouco pode estar o acceso do Concello como está o primeiro andar e o segundo. Lembre que nós, cando chegamos, o primeiro que fixemos foi baixar o funcionario responsable do catastro, estaba do reloxio, estaba da terceira planta, que é xusto onde sube a xente maior a mirar as súas fincas. E o baixamos ao primeiro andar, o sea, lle quitamos 3 pisos. Eu sou unha persona que creo, ademais, da accesibilidade, pode creerme que vou a traballar en ese sentido. E ese é outro tema que xa me empeza a escaldar das mans, de mirar todos os días que ainda estamos así,
que si patrimonio, que si ver que se fai, que si un proxecto, que moitas veces dalle a gana a un de facerlle unha rampa de madeira, por ya ali, como fixeron en moitos concellos e moitas institucións, por certo, porque como ao final non deixaban facer nada, pero verá, ou chegar con unha plataforma de forja ou algo que empotre totalmente da escaleira, e cando digan a escaleira non lle podedes tocar, pois xa non lle tocamos, e se hai que mirala, retirámola e a tedes, pois non sei o que hai que facer, pero créame que estamos en eso. Augas de Vilaza, outro tema, que usted me pregunta temas moi duros, Augas de Vilaza, a ver como resumo, para non aburrir a xente. Augas de Vilaza, cando nos chegamos ao Concello, había un expediente do anterior alcalde, de Fernando Guitián, que por resolución da alcaldía pasaba a red de aguas veciñal de Vilaza ao Concello. O Concello municipalizaba a traída de aguas de Vilaza. E a partir de aí, todos os abonados pasaban a ser abonados do Concello e a directiva de Augas de Vilaza se disolve e desaparece. E iso, a partir de aí, é cousa municipal. Pero cando eu chego ao Concello, collo o expediente e me aparece un informe do secretario municipal, do asesor xurídico, que me dice dúas cousas. Que esa resolución do alcalde é nula de pleno dereito, porque o alcalde non ten a potestad unipersonal para facer e tomar ese acordo, que é un asunto que debe dirimirse aquí do pleno. Nós tiñamos que ser os que decidíramos si eso pasaba ao Concello ou non. Non o podía facer o alcalde por resolución, como tampouco pode facer a aprobación do plan xeral, ou dos convenios, ou dos orzamentos. E entonces eso é nulo de pleno dereito. E tamén nos decía, por outro lado, que fallaban algúns informes para saber de quen era, por exemplo, non quedaba clara a titularidade, porque se facía a cesión e o uso, pero non se falaba da titularidade. Por lo tanto, nos temos uso e disfrute, pero non temos a titularidade en caso de avería, que non ten que arreglar, en caso de dar tomas, etc. Bueno, que se fixo? Automáticamente fixos unha revisión de oficio, que é o que ao final queda. E entonces decidimos da Xunta de Goberno revisar ese expediente e trasladarlo ao Consello Consultivo da Xunta de Galiza para que dictaminara sobre a legalidade e sobre a viabilidade e sobre a potestad do alcalde para resolver ou non. Ben, o Consello, o que nos fixo hai cousa de 15 días ou así, foi devolvernos o expediente e decirnos todo bien, pero antes de mandarme o expediente, mire, faga un trámite, delle audiencia aos interesados por un plazo de 10 días, a ver o que dicen. E entonces nós trasladámoslo a Augas de Vilaza para que informe o que considere e démoslle audiencia a Espina Delfín, que é a empresa concesionaria. Espina Delfín xa contestou e Augas de Vilaza pois non contestou e creo que remataba hoxe o prazo. Ao momento que remate ese prazo se vai a devolver o expediente ao Consello Consultivo para que este dictamine. O Consello Consultivo, como ben sabe, son 5 persoas, 5 xuristas que están ali, é un juicio, por así decir, que vai a analizar a situación. Mire, si nos dice o Consello Consultivo que todo está ben e que a resolución do alcalde é válida en dereito, a Auga de Vilaza pasa automáticamente ao Concello, os abonados, Espina de Delfín e vai a cobrar ao Concello, nós nos encargamos da red de Augas de Vilaza e non pasa nada. Nós temos que asumir os actos políticos que os anteriores gobernos fixeron, porque non nos quedan outra, é o que hai. Pero se o Consello nos dice que ese acto, ese expediente é nulo de pleno dereito, porque a potestad non a ten o alcalde, sino a ten o pleno, por lo tanto un acto nulo de pleno dereito inexistente, hai que irse atrás e empezar de novo, empezaremos a construir ese expediente de novo, e non se sorprenda que dentro de un mes, se iso pasa, ou 2, ou o tempo que sexa, nos atoparemos en este pleno discutindo sobre si Vilaza, as súas augas deben pasar ao Concello e deben ser municipalizadas ou deben seguir sendo da veciñanza de Villaza.
e vostede aí ten que pronunciarse igual que a min sobre a viabilidade e sobre a decisión política que temos que tomar. Solo eso, esperar ao Consello Consultivo para que nos diga e nos enseñe a senda xurídica e legal ante este procedimento. Outro problema tamén, para mí, que non é do meu gusto, porque, mire, os problemas máis gordos encontrei os da miña parroquia, xa verá, pero isto é o que hai, non? O cargo ven con estas mochilas e temos que afrontalas. Bien, sobre o punto de Vilaza, esa escombrera municipal que aí tiña encuberta o Concello de Gondomar ano tras ano, que cando vostedes chegaron ao goberno en aquela coalición de partidos, eu non quero dicirlo con reproche, o concelleiro de Medio Ambiente, por aquel entón, Cabaleiro, foi o que tomou cartas do asunto en ese sentido de desbloquear e eliminar ese tema. Desde entonces, eso xa non é municipal, non hai ningún alquiler ou aluguer por ese terreno, ni nada. Que pasa? Que a xente consciente de que aínda siguen amontonando escombros, basura e tal, eu digo porque paso por ali, como saben que ali hai eso, deixan as neveras, os colchóns, as lavadoras da porta do portal para facilitar o traballo ao chatarreiro, pero que ao final se convirte eso en unha escombrera, sí que é certo. Entonces, en eso temos que, señora Varela, traballar para mellor hai que facer un control policial ou hai que sinalizar a zona ou por un cartel ou algo, porque a xente sí que é certo que o deixa en ese punto pensando que lle está favorecendo ademais a esa persona pois o traballo de recollida. Outra pregunta, as obras dos centros de saúde. A empresa concesionaria que tiña a Xunta de Galicia para levar a cabo as obras deu en quiebra, polo tanto, concurso de acreedores, etc., non hai nada. A Xunta de Galicia, eu falei co conselleiro de Sanidade, co actual, abriu o expediente, incluso sancionada con 40.000 euros, e agora están na nova contratación da empresa que se vai a encargar de levar a cabo a construcción do centro de saúde. Non só temos aquelas competencias municipales de fiscalización, de control, de velar por os intereses dos veciños, de ir marcando un pouco os tempos, lembrarlle que isto urxe, pero non se preocupe que o centro de saúde estará listo para as eleccións autonómicas. Eso estou convencido de que se vai a facer e non falta moito. Camiño do Laranxo, eu creo que xa lle contestei ao señor Guitián ese é o tema. O saneamento da Pedra, sí, eu non quería dicirlle, estamos co proxecto, sí, estamos ca financiación, estamos con informes de intervención. A verdade, espero vir aquí algún día co proxecto da Pedra arranxado, porque non sei que pasa, que goberno tras goberno, cando se atopa co proxecto da Pedra, ou faltan cartos, ou se non hai subvención, ou xa hai un problema, pero créame que unha vez que acabemos estas obras que temos pendientes de perder por non haber presentado documentación unha cousa e outra, e que asentemos un mínimo, que levamos 5 meses, o proxecto da Pedra vai ser unha das cousas que vai a estar encima da mesa deste goberno para vir aquí e dar conta, ademais detallada, de como está a situación, porque eu son o primeiro interesado en coñecelo e sacar adiante ese proxecto. Transporte metropolitana, non avanzou nada. Mire, tuvemos reunión Melitur, AXA, temos pedida unha reunión coa directora xeral de transportes. O problema do transporte non se está desbloqueado. Por outro lado está a lei da área metropolitana todos os días con forza para ver se arranca, ben sexa polo goberno autonómico, ben sexa por o virreinado de Abel Caballero, pero sempre estamos en eso a ver se isto sae, que sería unha solución, ademais sería unha solución o transporte público como transporte metropolitano. A área metropolitana non vai ser unha realidade xa, vai levar o seu tempo, inda que vaya rápido, e o desbloqueo de Melitur e AXA, eu creo que, salvo que a competente, a administración competente, que é a Xunta de Galiza, os colla e os sente e lle marca as pautas, nós témolo complicado.
pero crea que tamén é outro problema que temos que solucionar, pero xa non queríamos entrar en ese convenio, non consideramos, mantémonos igual da mesma postura que do seu momento, que non nos parece acertado darlle a Xunta 125.000 euros para que ao final fagan eso. Pero tamén lle digo, se non desbloqueamos de inmediato o tema do transporte público, a primeiros de ano, eu digo, e ademais nos comprometemos a estudar a posibilidade de facer unha ordenanza para axudar aos usuarios do transporte a financiar o billete, porque por 125.000 euros que temos que pagarlle a Xunta, estou convencido que podemos financiar o billete, os veciños de Gondomar ainda nos sobran cartos. Algo hai que facer, non pode ser que os veciños de Gondomar estén pagando 2 euros ou 3, cando están pagando outros. É verdad, señora Natalia, digo yo de corazón que o vamos a facer, que usted crea que isto é demagoxia, eu respeto, pero cada un, actúa según a súa conciencia. Usted verá, o que non vamos a facer é entrar en ese convenio, porque no seu momento non entramos e hoxe tampouco vamos a entrar, pero sí vai a ter sorpresas en este sentido. E para rematar, con o señor Guitía, con o señor Gómez, tanque de tormentas. Tanque de tormentas. Tamén para que aquí lo digan que o alcalde non dá a cara, tamén vou explicar eu do tanque de tormentas. Tanque de tormentas. Se alguén quere insultarme, pode facelo agora antes de que empece a falar. Vai do cargo. O tanque de tormentas non se trata de ninguna mentira. Mire, o tanque de tormentas está en esta situación. Verán, cando nós éramos a oposición, dixemos que non queríamos un tanque de tormentas. Sempre falamos que non queríamos un tanque de tormentas. Hoxe somos goberno e decimos o mismo, non queremos tanque de tormentas. E de feito non vai a ir un tanque de tormentas aí. Aí o que pretende meternos é un pozo de bombeo. Vale? Un pozo de bombeo. Respecto ao que pretenden facer, que é colocar un pozo de bombeo, vostedes dirán que é o que fixo este goberno porque non paralizou as obras. Eu tamén lle digo a todos os veciños que aquí non se trata de correr moi rápido e facer as cousas mal. Se trata de ir despacio e facelas ben. E dentro da legalidade. Nós, en ese sentido, podemos decirlle que nos últimos 10 días ou 7, aparte de estar o Concello ou o Goberno moi ben representado por o Concelleiro de Urbanismo aí, que é quen capitanea isto, como Concelleiro de Urbanismo, podo decirlle que fixemos. Cando empezaron a traballar, o primeiro que fixemos foi estar ali, uns máis que outros, pero ali se estuvo, e ali houve unha representación do Concello activamente. Pedir os informes xurídicos preceptivos para actuar cas ferramentas legais e facerlle frente a un goberno autonómico despótico que quere chegar a Gondomar e tomar a xustiza por a man. Pero non se trata de porse diante dunha pala, esa é unha acción política moi fácil de facer, se trata de paralo xurídicamente. Para facelo hai que contar cos técnicos do Concello, non como fixeron outros que non contaron con eles. Nós sempre contaremos e contamos cos técnicos do Concello, non nos vamos a apartar. Os técnicos do Concello, o secretario municipal fixo un informe ao respecto, e o arquitecto fixo outro. Eso requiere tiempo, porque é un tema complexo. El tiempo falo de días, e cando nos damos cuenta vai pasando un día, outro día, e nós temos que actuar con coherencia e temos que actuar sobre todo con cautela xurídica. A data de hoxe temos un informe do arquitecto municipal que ven a decir que a infraestructura que se pretende levantar un tanque de tormentas ou un pozo de bombeo, o que lle chamen, é incompatible ca norma urbanística que regula o chan e esa zona, porque esa zona está declarada como zona verde. Por lo tanto, non se pode levar a cabo eso. Eso di o arquitecto municipal e cataloga ese tipo de infracción como unha infracción moi grave, e iso leva parejo, catalogada como tal, a suspensión cautelar das obras. Eso é a parte do arquitecto. Por a parte do secretario municipal, que ten que falar se se aplica o 198.2, o 198.1 da LOUGA, o 29.2 da Lei de Aguas, etcétera, etcétera, que podía aburrirlos aquí con artículos e ademais con entramado jurídico moi difícil de desengranar, se elaborou un informe justamente hoxe, incluso con certo asesoramiento
por parte de outros juristas para que non meter a pata e ser contundente das nosas accións. Hoxe temos un informe xurídico que avala, ademais, a paralización das obras. E temos un informe técnico do arquitecto que dice o mesmo. E entendemos, e así o consideramos, que a Xunta de Galicia está levando a cabo unha obra, unha infraestructura en un chan declarado como zona verde sin poder facelo porque é incompatible ca norma urbanística municipal. E ademais tamén entendemos que houve unha modificación do proxecto original, que esa modificación tiña que haberse trasladado ao Concello e darnos un emplazamento dun mes para poder pronunciarse sobre a legalidade ou a viabilidade do mismo e non se fixo. Por lo tanto, argumentando dende o Concello esa falla de información, vulnerando o principio de publicidade por non habernos trasladado a modificación do proxecto e, ademais, por levar a cabo unha obra en zona verde, consideramos que a Xunta de Galicia non pode facelo e hoxe firmamos a orden de paralización das obras que se será mañán notificada por a Policía Local ás 8 da mañán. Por lo tanto, ás 8 da mañán de mañán as obras da Xunta de Galicia e do Pozo de Bombeo van a estar paralizados por a autoridade competente municipal. A partir de aí, ca lei da man, cos informes técnicos e xurídicos dos técnicos municipais, este goberno vai a estar firme e ben posicionado ante esa construción, pero non o podemos facer porque sí, temos que facelo porque algo nos ampare xurídicamente. Ben, isto podía... Pasamos o secretario con unhas notas e casi non. Podía contarles, ademais, cal pode ser a problemática, cal pode ser o contraataque da Xunta, cal pode ser a nosa defensa, que se a Xunta vai a declarar eso como un terreno supramunicipal que levará un informe a Conselleira, a Secretaría de Urbanismo e a Secretaría de Urbanismo ao Consello da Xunta e se declara eso como de interés supramunicipal e, por lo tanto, xa non queda vinculado á norma urbanística daqui. Sí, pero é un proceso que teñen que facer. Hai un problema de que nos poden demandar por unha posible reclamación patrimonial porque perden a subvención, a mellor de 3 millóns de euros, e o Concello será condenado a mellor ter que pagar eso tamén, que a mellor os problemas, o feito de perder a subvención poden ser por feitos imputables á administración autonómica e non á administración local, porque eles son os que fixeron mal as cousas e non trasladaron o modificado nin declararon ese chan habilitado para tal efecto levar a cabo a obra, tamén. A mellor podemos estar pleiteando sobre a responsabilidade e a legalidade desto dentro de 3 ou 4 anos, 5 ou 6, e a mellor se non estou eu que está outro, tamén. Pero quero decirvos que nós, e podedes creerme, damos a cara. E damos a cara, pero temos que dala como sabedes que hai que dala en política, traballando jurídicamente. E iso é o que se fixo. Que perdemos unha semana, pode ser, pero a mellor ganamos moito, que é parar a acción urbanística e política da Xunta. Mañán van a estar as obras paradas. Mañán están as obras paradas. E para rematar o tema do caixeiro automático, e que depois de todo isto, o tema do caixeiro automático, se lle digo a verdade, teño que decirlla, non lle podo mentir, non teño nin idea o que se fixo desde a última vez que me preguntou. Eu preguntarei a algún concelleiro, la verdad que se me pasou do caixeiro automático, ando en 20.000 guerras, e non. O das rúas que están as rosetas levantadas, sí, hai alguna que, certo, vamos a limpiar, pero estamos sinceramente esperando a que a Xunta acabe de facer o pavimento e de pintar os pasos de peóns que están ali para empezar a facer eso. E tamén lle solicitamos a carreteras pois a posibilidade de facer un paso elevado donde está a ferretería, unha red semafórica que nos piden todos os días de que é un peligro, que non poden cruzar. Onte mismo eu chamaba o ingeniero para que rozara as rotondas, que iluminara a rotonda de Pego Negro que está media parte apagada. Diante da de Tumbio, da de Jaime, que foi concejal, que llevou tenzahorra ali porque se encharca todo.
E esas cousas pode creerme que constantemente estamos yo dicindo que sí, que o van a facer. Vamos a ver se arreglan a carretera, que estamos dando unha capa, e volven a activar os semáforos, entre eles o de Areiña, que tamén o teñen apagado por o mismo. Bueno, andamos a mil. Sí. Actividade de pabellón, que lle pago aos profesores, como cobran e tal. É unha actividade que non depende de deportes, é de benestar, porque é unha actividade de benestar. A verdade non o sei, nin como cobran, nin... Non podo contestar, non sei se a concelleira sabe. A ver, non cobra mensual, nin según van facturando, ou se lle vai pagando quincenalmente, se soe tardar sobre 15 días. Si che responde a pregunta ou queres preguntar algo máis, vai con... De todos os xeitos, mañán preguntaremos en intervención como está eso, ten que perdoar, eu non estou ao tanto de todo. Eu espero, moitas veces son cansino das miñas exposicións e da contestación ás preguntas, pero eu creo que forma parte da acción dun goberno, é ser pesado e aburrido, esplayarse tanto máis mellor. Entonces, sinto, se algunha cousa quedou sin contestar, eu non teño ningún inconveniente en facelo aquí, como a sair, non hai ningún problema. Temos unha petición, que non sei se por rexistro, unha veciña afectada en representación de outros veciños que compoñen un colectivo para falar do pleno. É unha potestad que o alcalde, o presidente do pleno, pode darlle ou non remate da sesión plenaria. Non temos ningún inconveniente, faltaría máis. Iba a decir, se o fixo Quitiano non vou facer eu, pero é verdade. Por suposto que Carmen Barros, se vostede quere falar, pero non nos meta moita caña porque xa sabe que somos vos. ¿Quieres hablar de ahí, Carmen? Donde tú te sientas, donde usted se sienta más cómoda. No. A ver. Yo no sé si me escucháis. Si no tienes ahí, tiene ahí un micro. Le damos aquí al aparato y todo. Ahí está. Yo no sé si me escucháis todos, pero yo venía hoy aquí con la intención de pedir la dimisión del equipo de gobierno. Así lo digo, soy muy clara. Soy muy clara. A la vista de lo que dice el alcalde, y que lo dice públicamente y en un pleno, entiendo que se van a paralizar las obras de manera cautelar y no se va a dejar seguir haciendo el abuso que llevan haciendo durante 2 años y 9 meses. Es muy fuerte lo que estamos pasando los vecinos allí. Nuestros cimientos están temblando, llevan metido durante toda la mañana unas chapas de 10 o 12 metros de dimensión enterradas en el suelo. Y yo entiendo que jurídicamente el ayuntamiento y todos sus componentes tienen que tener la precaución de no poder ser atacados, porque ya están siendo atacados desde hace mucho tiempo de otra forma. Pero el otro día nos hemos sentido los vecinos muy humillados porque estábamos en una zona verde que sigue figurando como zona verde en el PSOE y fuimos invitados a salir de no muy buenas maneras, cuando los señores estaban trabajando sin protección, sin vallas, sin cartel anunciador, etcétera, etcétera. Y yo creo que si cualquiera de nosotros levantamos un muro y nos salimos del programa y metemos una fila más de bloques, viene la policía, nos paraliza la obra y tenemos que cumplir la norma. Pues Aguas de Galicia, la Xunta, los ayuntamientos y los ciudadanos tendremos que cumplirlas. Nosotros llevamos mucho tiempo peleando por esto, no tenemos nada contra nadie en particular, lo único que queremos es que se respete la ley. Eso es lo primero que lo respetamos somos nosotros, pero nos gusta que también se lo hagan cumplir a los grandes estamentos. Por tanto, cuando el día 28 de octubre
fuimos invitados igual que la prensa a estar allí abajo con todo lo que venían a cerrar la fosa. El día 24 sentimos que habíamos hecho el más espantoso de los ridículos llegó el momento en que pensamos que habíamos sido utilizados. No nos gusta ser utilizados porque no nos dedicamos a la política. Cada uno se dedica a su trabajo y defiende lo suyo con uñas y dientes. Pero lo peor de todo es que en este pueblo nadie ha sentido esa obra como la gran enfermedad que va a padecer Gondomar ahora, en el futuro y para las futuras generaciones. Nosotros no somos las garzas. Las garzas levantó la voz, pero este problema es de todo el concello. Porque vamos a recibir ahí las aguas de Morgadanes, Cousos, no sé qué, no sé cuánto, el Cubi, y escucha lo más bonito, el bombeo de Mayufe para acá y de aquí para allá. Después parece ser que se le habéis ofrecido distintas alternativas. Yo siempre que sean en el casco urbano estaré en contra de ellas. Lo dije en su día y lo sigo repitiendo, esa no es una infraestructura para estar dentro del casco urbano. Tiene que irse lo más cerca posible de la depuradora. O todo ese dinero debió haberse empleado en poner bien las tuberías como corresponde y haber arreglado la depuradora. Porque el dolor de corazón de haber el dinero que estaba ahí enterrado y que hace 2 días se han dedicado a destruir, a romper, eso no se puede hacer con el dinero público, que es el dinero de todos. Ahora están metiendo lo que están metiendo y si de verdad se parase y se demostrase que desde el principio que nosotros le hemos dicho, esto tiene alegalidad y presunta ilegalidad, vuelven a meter ahí el dinero. Pero es que duele tampoco ganar el dinero a los que lo ganamos y lo pagamos con nuestros impuestos. Solo pido que eso se lleve a donde se tenga que llevar, que no digo que no sea necesaria una infraestructura igual o parecida, pero no en el casco urbano. Nada más, muchas gracias por escucharme. Bueno, si no, entonces damos por concluída a sesión do pleno. Nada máis, boas noites, grazas, boas festas, se non nos vemos xa hasta xaneiro.